corta por la grabadora, por lo tanto este pleno continúa con su curso normal, sabes? Non tuvemos problemas hasta agora. Entonces, vamos a cambiar un pouco o xeito, as palabras que se pidan alzando a man, por favor, e vos darei paso porque vai a ser a viva voz. Nos din que a imaxen se ve pero non se oye, ou polo menos en alguna parte se ve, pero tampouco se ve porque está vinculada a isto, entonces non vai. No, a retransmisión non se está vendo ahora mismo. A retransmisión non se está vendo, se ve desde aquí nos ordenadores de aquí sí que se ve, pero en xeral non se está vendo en stream, o sea que, bueno. Ben, pois nada, continuamos. Pois hasta ahora nunca fallara, No, nunca fallou hasta hoxe. E a mañán funcionaba, que veo o informático a revisalo. Ben, señor Meis, ten a palabra. Moi ben, moitas gracias. Boas tardes a todas e a todos. Queremos comenzar a nosa intervención neste pleno amosando a nosa solidaridade coas persoas accidentadas no incendio do catamarán de pasaxeiros ocorrido a semana pasada. Dentro do Grupo Municipal do Partido Popular queremos facer pública a nosa admiración e orgullo a todos os veciños que acudiron en auxilio dos accidentados voluntariamente, demostrando unha vez máis a verdadeira valentía do noso pobo. Agradecer tamén a actuación das tripulacións dos barcos de pesca, dos da batea, dos de recreo, que acudiron en auxilio. A actuación do grupo de emerxencias, dos voluntarios de protección civil, da Policía Local, da Garda Civil e a dos sanitarios e a todos os membros que participaron no operativo de salvamento, helicópteros, núcleo de salvamento. Vamos facer tamén unha mención especial á trascendental actuación da tripulación do catamarán, gracias á cal foi posible disminuir tanto o número de víctimas como a gravidade do seu daño. Ala carajo. Desexamos a todos os accidentados unha pronta recuperación. Ben, dito isto, entramos na materia do debate dos orzamentos. O pasado 24 de maio tivemos a primeira e única xuntanza entre o Partido Popular e o Goberno para falar do orzamento de 2018. Na mesma, o señor alcalde nos falaba principalmente das necesidades existentes no cadro de persoal dos diferentes departamentos do Concello. É lo importante que é a aprobación deste orzamento para dar solución a estas necesidades de persoal. Como non pode ser de outro xeito, neste punto o noso grupo non ofrece excesivas discrepancias coa proposta do Goberno, habida conta da relación directa existente entre unha plantilla de persoal optimizada e o servizo que o Concello a través deles ofrece aos seus veciños. Consideramos moi urxente pôr en marcha unha oferta pública de emprego para corrixir estas eivas con maior brevidade posible. Como decía, en dita xuntanza expuxémoslle ao señor alcalde diferentes iniciativas desde o noso grupo para mellorar os servizos públicos. Isto era completar a plantilla de Policía Local cos axentes oficial e inspector precisos, a creación dunha cuadrilla de limpeza no rural durante todo o ano de 6 ou 8 operarios que, ademais das pistas, estradas e camiños do rural, se ocupasen tamén de adecuar os espazos públicos de interés turístico como pode ser Punta Moreiras, Condaedra, Siradella. Tamén lle propuxemos iniciativas de interese de posta en valor etnográfico e de indudable potencial turístico. En este senso, expuxemos a posta en marcha da Casa do Mariñeiro para completar a oferta museística de Punta Moreiras. Propuxemos retomar o proxecto, hoxe acompañamos Freddy, que foi un dos propulsores, dos proxectos dos muiños de Cova da Loba, un proxecto tamén de recuperación conxuntamente de divulgación dos lavadeiros públicos. Tamén falamos da actuación ligada ao Pexón para a musealización e posta en valor da necrópole de Adro Vello, conxuntamente con outros importantes elementos de valor patrimonial, histórico e cultural existentes no entorno do Carreiro, dende o castro que está en Punta Castriño ata os valores que conleva todo o entorno da praia de Area Grande, a Casa Retoral e a propia iglesia de San Vicente. Falamos tamén de iniciar xestións tanto informativas como de negociación para incluir unhas partidas nos orzamentos que posibilitaran a compra dunha parcela anexa ao campo de fútbol das Lampáns. Finalmente, propuxemos tamén a creación dunha senda peonil dende Campos ata Reboeredo, incluindo unha partida para a elaboración do proxecto, isto xa aprobado nunha moción no ano 2015 neste mesmo pleno. Estas foron, en definitiva, as primeiras propostas que o noso grupo puxo en riba da mesa a xeito de avance, co compromiso que en sucesivas xuntanzas
poder incorporar algunha máis. Abríamos así, coa mellor das intencións, unha posible vía de entendemento para negociar e facilitar a aprobación dos orzamentos. Pero elo pasaba tamén, como vostede recordará, señor alcalde, pola negociación e o compromiso aberto en dous aspectos para nós primordiais. O primeiro, o consenso cos demais grupos políticos para a ubicación do auditorio, e segundo, a posta en marcha de comisións ou grupos de traballo de urbanismo con participación de todos os grupos políticos para discutir, consensuar e avanzar na redacción do pexón. Non lle estou a recordar nada que vostede non recorde. En definitiva, o que lle estábamos a pôr nas súas mans é desenrolar o que debería ser unha norma de obrigado cumprimento, isto é, facer política de entendemento ao respecto á representatividade configurada nos demais grupos políticos e por ao servicio dos veciños a nosa capacidade de negociación e de cesión para chegar a acordos. En este ambiente, aquela foi a primeira e a única reunión que tivemos para falar do orzamento. Estaba ben claro que lonxe de buscar o entendemento co noso grupo, os apoios do señor alcalde estaban en outro caladoiro. A vista dos plans de inversións, podemos confirmar o que xa nos anticipábamos: a deficiencia absoluta de iniciativas e de planificación. Estes orzamentos trátanse dun documento que pon ao descoberto as súas vergoñas e as súas carencias, que ven a supoñer unha nova pérdida de oportunidades para a posta en marcha de iniciativas que mellorasen xa non só a calidade de vida dos nosos veciños, sino tamén que potencien os nosos principales recursos económicos, isto é, o turismo e a actividade pesqueira e marisqueira. E que ao marxe do noso apoio ou non aos orzamentos, nós, no seu lugar, non dubidaríamos o máis mínimo en asumir e desarrollar aquelas ideas ou iniciativas de interese público sin importar de que o grupo político proviñesen. Porque, aparte das nosas propostas do Partido Popular, estamos convencidos que tanto Esquerda Unida como o BNG tamén fixeron as súas, e hasta me atrevo a dicir que seguro que algunha é máis que interesante. O 19 de abril recibíamos todos os grupos da súa man o primeiro borrador do orzamento con un proxecto de gasto de 10.184.799 euros. Nos días seguintes, os medios de comunicación facían públicas as súas negociacións co Partido Galeguista Demócrata, o cal bendecía casi que apostólicamente presunta advocación e mediación carmélica. Estamos traballando nuns orzamentos que teñen un elevado porcentaxe de propostas do Partido Galeguista Demócrata. Viña vostede máis ou menos a dicir, señor alcalde, pois ben, o 2 de maio recibíamos o segundo borrador dos orzamentos con un proxecto de gastos de 10.184.299 euros. En este borrador xa se incluían as propostas e modificacións requeridas polo Partido Galeguista Demócrata para votar favorablemente os orzamentos. É dicir, o apoio do Partido Galeguista Demócrata viña a supoñer unha disminución do primeiro proxecto de gastos de aproximadamente 500 euros, que realmente se debía a un reaxuste nas partidas de protección civil. Esos son os seus logros para apoiar os orzamentos. Nas horas extras, que pasaban de 6.000 a 8.000 euros, un incremento de 2.000 euros, no vestuario, que pasaban de 15.000 a 3.000 euros, e en outros suministros, que pasaban de 15.500 a 25.000 euros. É dicir, o que vostedes e o Partido Galeguista Demócrata estaban a vender como un orzamento basicamente feito coas propostas do Partido Galeguista Demócrata era unha mentira, era un paripé, unha maneira máis de engañar tanto os demais grupos políticos como os propios veciños, buscando a pantomima e o xeito de justificar a conxunción de intereses entre ambos. Para rematar esta primeira intervención, queremos trasladar unha cuestión. Revisando o orzamento, non damos localizado no cadro de persoal, nin no de funcionarios, nin no de fixo, nin no de eventual. A partida presupuestaria referida á dedicación exclusiva do concelleiro do Partido Galeguista Demócrata, señor Lamas. E digo botámoslo en falta porque deste xeito eliminaríanse todas as faludrías, rumores e malas lenguas que xorden cada vez que o señor Lamas lle dá o seu apoio incondicional. Nada máis por agora. Moitas gracias, señor Lamelas. Ben, moi boas tardes a todas e todos.
respecto ao punto que nos trae hoxe aquí a pleno, que é a aprobación dos orzamentos do ano 2018, indicar que como o grupo de goberno non quixo o apoio do Grupo Municipal de Esquerda Unida para sacar adiante estes orzamentos, a pesar de que agora, na intervención do alcalde, pois fixo unha solicitude xenérica a esta corporación para aprobar estes orzamentos, pois o Grupo Municipal de Esquerda Unida, pois, en consecuencia, non nos imos apoiar e imos a votar en contra. Imos a votar en contra por distintas cuestións. A primeira, acabo de dicila, o propio grupo de goberno nin interesou en ningún momento buscar o noso apoio. Xa contaba coa muleta que ten asegurada agora mesmo do Partido Socialista Demócrata para levar adiante esta tarefa e simplemente se limitou a cubrir o expediente ou convocarnos nunha xuntanza que foi meramente informativa, en la que se nos puxo o tanto hai uns meses de por onde iban ir os tiros destes orzamentos municipais. E aí quedou todo. Non houve máis contactos nin esforzos de ningún tipo para que este Grupo Municipal de Esquerda Unida achegase propostas ou intentarnos convencer de que as partidas que o propio goberno municipal plantexaba neste orzamento pois eran positivas para o Grove e que nos podían convencer para dar o noso apoio. Tamén é certo que hoxe estamos a día 30 de xullo. Estamos aprobando os orzamentos do ano 2018. Estamos a 30 de xullo de 2018. Pouco sentido ten que o noso grupo municipal apoie os orzamentos a estas datas. Nin o noso, nin o do Partido Socialista Demócrata. Tampouco ten sentido ningún. Non ten sentido ningún porque estamos ante un orzamento que ten xa máis do seu 50% executado. Por lo tanto, o nivel de influencia que pode ter calquer grupo municipal neste eido é nulo. A vida conta de que o que queda por executar, como ben dixo o alcalde no seu inicio, o 80% ou máis, pois xa son partidas fixas de funcionamento do propio concello, polo que o marxe de maniobra para poder facer propostas políticas para que se inclúan neste orzamento redúcese prácticamente a cero, polo que é unha quimera intentar que calquer grupo político pois achegue propostas a este orzamento municipal que é único exclusivo do grupo municipal socialista que sustenta esta alcaldía. Pero é máis, como ben dixo o alcalde, unha proposta que non ten nada de política, nin de técnica, nin de nada. Como vimos denunciando durante 3 anos, estes orzamentos veñen a mostrar unha vez máis que estamos ante un goberno absorbido polos problemas do día a día. E tan absorbido está polos problemas do día a día que vese reflexado nestes orzamentos, nuns orzamentos que simplemente cubren os problemas do día a día. Non hai ningún tipo de planificación de ningún tipo que se vese reflexada nestes orzamentos. Para máis simple, partidas que si podían ser cuestións negociables como son as do Plan Concellos da Diputación Provincial ou outras subvencións, pois non se inclúen neste documento económico, polo que non cabe posibilidade negociadora de ningún tipo. Propostas que foron feitas polo noso grupo municipal con anterioridade, desta vez non temos realizado ninguna, pois porque ningún esforzo se fixo, porque o noso grupo municipal se vise reflexado, inda que fose nunha pequena parte nestes orzamentos municipais, nin tampouco polos tempos que corren do ano cabe posibilidade de que isto fose unha realidade, pero si temos feitos en outras ocasións. Vense reflexadas unha vez máis, por exemplo, o problema do personal nestes orzamentos. Todos os anos, ano tras ano, estamos, cando falamos de orzamentos, vendo os problemas que hai na plantilla municipal e os desaxustes que hai na plantilla municipal. E nos vimos xa reclamando desde hai moitos anos que se realice unha RPT no Concello de Grove. Agora acaba de anunciar o alcalde na súa exposición inicial que parece ser que por fin vamos a ter cara a final de ano unha RPT neste Concello que pode poñer un pouquiño de orden, un pouquiño de mellor organización
na plantilla municipal. Pero bueno, isto mismo dixonolo o ano pasado, 2017, e isto mismo non lo dixo no 2016, cando coa abstención do noso grupo municipal se aprobaron os orzamentos deste concello, cando esta cuestión era unha das a ter en conta para este apoio. E nada, en 2 anos e pico, pois nada se ten feito sobre eso. Que dicir tamén dun servicio municipal fundamental como é a grúa ou guindastre municipal, que a vida conta de que non existe taxa que regule este servizo, nin partido orzamentaria que recolla ningún ingreso por este servizo, pois está claro que o Concello do Grove pois non pretende mellorar os servizos públicos deste Concello. E o Partido Galeguista Demócrata e o Partido Socialista pois apoian esta tendencia do señor Cacabelos, alcalde deste Concello, a non xa mellorar ou manter os servizos, porque vemos que cada día estánse empeorando, senón a melloralos. Por lo tanto, non é unha política que desde un ámbito progresista de esquerdas, como que defendemos a Esquerda Unida, pois poida ser motivo de apoio, xa que non mellora os servizos, nin incrementa os servizos municipais que ofrece este Concello. E ainda temos que escoitar o alcalde na súa primeira intervención como se gaba de que non hai novas taxas neste orzamento municipal. É dicir, non se melloran os servizos públicos, non se intentou crear novos servizos municipais que son competencias municipais, como é a de tráfico no casco urbano. Que dicir tamén de xuventude. A xuventude está completamente abandonada por este goberno municipal. O Partido Galeguista Demócrata, que ostentou no mandato anterior a Consellería de Xuventude, apoia estes orzamentos municipais. Pero é curioso porque apoiou tamén unha moción que se aprobou no mes de novembro do ano 2017 neste pleno, referida á xuventude, na que se incluía nos seus puntos de acordo que nos orzamentos do ano 2018 houvese unha partida específica para un plan da mocidade recollida nestes orzamentos, que non vemos por ningún lado. Vemos aquí a doble cara, neste caso, do Partido Socialista, que se gaba de ser un partido de esquerdas e social, que deixa na estacada a xuventude do noso Concello, e do Partido Galeguista Demócrata, que por un lado apoia as iniciativas en favor da xuventude e por outro lado apoia os orzamentos que deixan a xuventude sen partidas orzamentarias. Tamén hai outras cuestións, como os ingresos pouco realistas. E digo ingresos pouco realistas porque a realidade, o alcalde di, ven os ingresos están en relación co resultado da execución dos exercicios anteriores. E vemos unha cuestión que xa comentamos o ano pasado nos orzamentos. Como hai partidas nas que se ingresa moitísimo máis do orzamentado e volven a orzamentar moitísimo menos do ingresado no exercicio anterior. Non entendemos para nada esta cuestión e non entendemos como renuncian a esos recursos que poderían repercutir na mellora de servizos municipais e incluso na posta en marcha de algúns consistentes na actualidade. Por lo tanto, unha mostra máis de que este goberno está absorbido completamente polos problemas diarios da xestión municipal e que non ten unha planificación nin económica de ningún tipo. Tampouco vemos por ningún lado unha cuestión que foi aprobada aquí en pleno, unha moción presentada polo Grupo Municipal de Esquerda Unida xa no primeiro ano de mandato, que é a Carta de Servizos. Unha vez máis, o goberno municipal do Partido Socialista, apoiado polo Partido Galeguista Demócrata, non intentan a mellora dos servizos públicos municipais. É unha cuestión fundamental, como a Carta Municipal de Servizos, queda unha vez máis olvidada por este goberno municipal e o seu socio nesta cuestión, a pesar de estar aprobado por esta corporación municipal. Estas son algunhas das cuestións que nos levan a dicir un non rotundo a estes orzamentos municipais. E hai outra cuestión que me quedaba no tinteiro, é o de técnico de turismo. Un técnico de turismo que todos os grupos municipais viñamos reclamando durante o tempo,
que no ano 2016, cando o Grupo Municipal de Esquerda Unida, gracias á súa abstención, favoreceu a aprobación dos orzamentos municipais do Concello de Ouroa para ese ano, era unha das cuestións que plantexábamos para esta abstención. Ese ano non se inclueu a partida. No ano 2017, como unha das medidas que solicitaba o Partido Galeguista para favorecer a aprobación deses orzamentos, si se incluían 6.200 euros para unha partida de técnico de turismo que non se executaron no 2017. Este ano vemos como volve a aparecer unha praza de técnico de turismo, a pesar de que na proposta, na memoria da alcaldía, di que técnico de turismo que no 2017 non se orzamentou, o sea, unha rata bastante gorda e bastante grande na memoria da alcaldía que se trae este pleno, preguntámonos si vai a ser un novo brinde ao sol para contentar o seu socio nestas cuestións do Partido Galeguista Demócrata, para que lle favoreza a aprobación dos orzamentos, e o Concello de Grove un ano máis, a pesar de ter orzamentado un técnico de turismo, pois non vai a ter un personal tan fundamental para os intereses económicos e sociais deste Concello como este posto de traballo. Por lo tanto, a credibilidade deste goberno na proposta que presenta é nula. Xo vimos en anos anteriores como se lle daba por incluir propostas que facían outros grupos municipais e non se daba cumprimento a estos acordos, e a vida conta de que na data que nos atopamos é inviable calquera aportación que se poida facer, xa que o orzamento despois da súa exposición pública e a aprobación definitiva cando proceda, pois xa máis do 80% ha de estar executado, e por lo tanto o marxe de maniobra que poida caber vai a ser tendente a cero, porque lóxicamente o grupo que sustenta o goberno pois quererá ter esa porcentaxe que queda aí restante baixo súa tutela. Por lo tanto, un non rotundo a estes orzamentos, señor Cacabelos e señor Lamas. Nada máis de momento, moitas gracias. Gracias. Señor Outeiro. Hola, boas noites a todos e a todas. Dende o BNG nos sumamos a petición de apoio que fixo o portavoz do PP debido ao accidente marítimo ocorrido a semana pasada, de apoio tanto pois o personal, a todas as empresas e todos os colectivos que traballan no entorno portuario, e sobre todo pois un desexo de prontísima recuperación aos feridos desta desgraciado sinistro. Despois, en primeiro lugar, queríamos felicitar tamén ao señor secretario por velo de novo aquí acudindo aos plenos para ilustrarnos coa súa sabedoría legal. E, por último, relativo aos orzamentos, pois, desde o BNG nos sentimos aldraxados por este goberno. Nos sentimos aldraxados porque vemos que é un goberno despótico e con pouca elegancia e con pouca educación. A verdade é que é ben certo que nos convocou a unha reunión para falar dos orzamentos, é verdade que acudimos a esa reunión coa mellor das intencións, donde, como parece ser que se lle fixa aos outros dos grupos que antecederon na intervención, pois non foi en ningún momento ninguna negociación, sino que foi unha declaración de intencións e un informe sobre as intencións que tiña outra forza aquí representada que parece que finalmente, como se corroborará, creo eu, se non estábamos aquí en este pleno, que iba a apoiar o orzamento. Nós fixemos unhas peticións moi reducidas porque sabíamos que o marxen de negociación era moi pequeno. Explicamos o noso punto de vista e a nosa discrepancia en algunhas das prioridades que iba a ter este Concello.
poñendo outras prioridades, e quedamos en que o señor alcalde nos remitiría esta documentación unha máxima brevidade posible e nos convocaría para unha futura reunión. Nin se nos enviou esa documentación requerida, nin se nos convocou para a seguinte reunión, nin hubo siquiera a delicadeza de decirnos que non iba a haber reunión porque xa o acordo de orzamento estaba cerrado, o cal supoñemos que iba a ser así, pero por lo menos hai que ser elegante, non? Porque no fondo, realmente, o BNG e os grupos que acaban de intervir en este pleno pois representan a maioría dos votantes que hubo nas eleccións que nos puxeron ata aquí, nas eleccións de 2015, porque ben é certo que, inda que subemos 8 concelleiros, superamos en número de votos estas tres forzas superan en número de votos os votos colleitados polo Partido Socialista e polo Partido Galeguista Demócrata. Ben é certo que a lei de onte, como din algúns, pois premia sempre os partidos máis votados e teñen vostedes legitimamente, legalmente, a maioría neste pleno, pero matemáticamente recórdolles, vostedes xa o saben, que en número de votos pois representan unha minoría con respecto ao resto destas tres forzas que nos sentamos en este lado do salón de plenos. Entón, chegados a este punto, non temos máis que deixar pasar, mostrar o noso cabreo e desenmascarar unha vez máis pois que non temos un goberno á altura deste povo e non temos un alcalde á altura deste povo. Entón, esa é a nosa triste realidade. Nada máis por agora. Gracias, señor Lamas. Boas tardes. Primeiro sumámonos tamén ao recoñecemento feito polo PP polos afectados do accidente do Catamarán, non podía ser menos. E logo dicir que no Partido Galeguista Demócrata consideramos que os orzamentos como ferramenta fundamental o funcionamento dun pobo. O noso historial amosa que somos un partido que apostamos por apoiar os orzamentos, tanto cando estamos no goberno como cando estamos na oposición. Estes non son os nosos orzamentos, pero unha vez que se nos presenta un borrador dende o goberno, aportamos as nosas propostas para tratar de melloralos, con propostas concretas e asumibles, tratando de chegar a un acordo intentando de buscar o ben xeral, evitando unha paralización dos servizos que cuidamos que non pretende ninguén. Despois de que no orzamento do pasado exercicios integrarse en diversas das nosas aportacións que se manteñen, nesta ocasión apostamos por un aumento nas partidas de igualdade, pois consideramos que neste tema hai que seguir dando pasos cara adiante. Estes pasos danse dentro dos orzamentos, aportando unha maior cuantía económica para poder desenrolar os programas e políticas que se marquen neste senso. As nosas peticións de cubrir plazas vacantes, especialmente a Policía Local e de Técnico de Turismo, entre outras, serán recollidas nunha oferta de emprego público que será posiblemente tras a aprobación dos orzamentos. Así mesmo recóllense outras propostas nosas como as melloras, axudas en club deportivos, axudas a deportistas de élite, ou melloras e proxectos para o barrio da Graña, que se atopaba bastante esquecido. Tamén apostamos pola conservación de impostos e taxas no que queda a legislatura, o mantenimento da agrupación de protección, coa agrupación do convenio coa agrupación de protección civil, etc. Estes orzamentos tamén recollen outras medidas que contan con o noso apoio de que non foran propostas por nós, como as melloras nas axudas a entidades culturais, máis aportación para o entroido MECO, a posibilidade de contratar a 3 auxiliares máis de policía, sigues aumentando a dotación de desfibriladores nos edificios públicos, recóllese a igualación de salarios entre traballadores municipais do mesmo nivel e outras melloras. Por lo tanto, só dicir que esta é a nosa forma de entender a política e a través de buscar acordos que beneficien aos nosos vecinos. Moi ben, moitas gracias. Pois, sinceramente, e sei que lles vai a generar certa risa e sarcasmo, pero o concelleiro do Partido Galeguista Demócrata o acaba de resumir perfectamente. Eles fixeron unhas propostas moi concretas, moi asumibles, e acaba de recoñecer que había outras dentro do orzamento sin ser o orzamento deles que as aplaudían porque entendían que eran positivas para o pueblo. Eso nin o BNG, nin Esquerda Unida, nin o Partido Popular o fixeron nin este exercicio nin nos anteriores.
Entonces, como entenderán e comprenderán, ven un partido donde nos fan unhas propostas que ademais económicamente tampouco son exageradas, totalmente asumibles e que este goberno comparte, non nos queda outra. É dicir, como non? E aínda por riba acaban de escoitar, defenden moitas das propostas que nos estamos trasladando, como é no ámbito da cultura, como é no ámbito do que acaba de relatar respecto ao que é orzamento. E eu aquí teño detalle, pero acabo de dicir cuestións, por certo, que eu creo que a maioría están de acordo, pero non se acaban de atrever a propoñer cando facemos reunións. Entonces, claro, nós tamén aprendemos da experiencia. A verdad que o ano 2016 e o ano 2017 negociar os orzamentos con algúns partidos políticos foi un camiño tortuoso para non chegar a ningunha salida. Foi meterse nun callexón sin salida, ahora que está de moda, un bucle donde empezábamos a xirar e non había salida. E chega un momento que este documento hai que traerlo a pleno. Aparece un Partido Galeguista Demócrata, con un concelleiro donde nos establece unha serie de propostas claras, concisas, concretas e de interese público. Vamos, eu creo que calquer goberno as apoyaría. Pero, e ahora empeza a relatar. Entonces, un aprende tamén, porque cansa estar meses e semanas falando cos diferentes partidos para non chegar a ningures. Eso cansa moito. Entonces un aprende en ese sentido. Me estou referindo, señor Meis, non se anticipe, e agora vou entrar en detalle, estou me referindo a Esquerda Unida e ao BNG. No ano 2017 non tuvemos poucas reunións, e máis, creo que fomos Partido Socialista, Esquerda Unida e BNG, creo que os tres partidos que máis nos reunimos en moitísimo tempo, cantidad de veces, pero que non chegamos a ningún acordo. E despois resulta que en tres reunións o ano pasado o Partido Galeguista chegamos a un acordo, e agora en 2 reunións. Oiga, señores, pois creo que todos temos que aprender, os que estamos no goberno e os que están na oposición, non? Claro, o señor Meis acaba de facer un relatorio moi interesante sobre que o orzamento, por certo, a variación do primeiro orzamento respecto ao que traemos hoxe aquí é a incorporación por un razonamento e un argumento estritamente técnico da área de intervención e de tesorería, de incorporar tamén como ingresos os ingresos festa do marisco totales, cuestión que non se facía. Esa diferencia sobre o primer borrador do mes de febreiro, marzo, abril que estamos falando, porque esa é a diferencia, non? Ben, a partir de aí, si falan, hai que ter unha certa habilidade tamén estas cousas, que eu entendo, home, que sí, que lles reconozco esa habilidade de dicir, non, vamos a propoñer unha serie de cuestións, pero aí tamén cada un percibe, debido ao mellor a experiencia ou a mala experiencia, un percibe que vontade claramente hai de apoiar uns orzamentos e cales non. Entonces, claro, o Partido Popular fala de unha serie de cuestións, cuadrilla de desbroce, a día de hoxe temos unha cuadrilla de desbroce que está traballando na zona de San Vicente e na zona do Grove, e algunhas actuacións máis, pero claro, a Casa do Mariñeiro, non sei se sabe que en varias ocasións tuvemos unha subvención que tuvemos que rexeitar porque non temos un informe favorable de patrimonio para levar iso adiante. Pero o peor de todo neste sentido era que o Partido Popular intentaba ligar a aprobación do orzamento o reestudio da ubicación do auditorio un mes antes de aprobarse o proxecto definitivo, que fai un mes, e unha negociación total e absoluta do pexón. Home, vincular o orzamento do ano 2018 a todo isto nos parecía excesivo. E eu creo que fomos moi francos, e eu funlle moi franco dicindo, non, señores, podemos negociar o orzamento por donde queiran, e o pexón falaremos del. Ahora, o auditorio, a ubicación que ten e o proxecto que ten non é negociable. Eso xa se discuteu e xa se falou en varios plenos deste Concello e está acordado. Por lo tanto, en ese sentido é que non lle víamos salida ninguna. Vostedes nos din que pasa o orzamento por aí e nos decimos que non, que é totalmente lícito, lexítimo e totalmente claro en unha negociación. Negociación hai 2 puntos, e non é un camiño de encontro, pois non nos atopamos, e co Partido Popular non nos atopamos, nin este exercicio, nin nos anteriores. Por certo, eu xa sei que me acusa o BNG de falta de delicadeza, pero polo menos nós tivemos a delicadeza de convocar a todos os partidos de políticos, de pasarlle toda a información aos partidos políticos e manter algunhas reunións, poucas ou moitas reunións cos partidos políticos. Co Partido Popular gobernando en 4 anos ainda estamos esperando pola primeira reunión de orzamentos, é que ainda estamos esperando, polo menos o Partido Socialista. Con nós non falou nadie en 4 anos.
e nos anteriores tampouco. Bueno, Esquerda Unida, si, ben, entendo que a posición de vostedes non varía desde os últimos tempos. Que isto é un orzamento político e que o 80% del pois xa está avanzado e está traballando e que xa está recollido en gastos de personal e gastos correntes, sí, pero como acaba de recoller o voceiro do Partido Galeguista Demócrata, deportes, cultura, educación, incrementos festa do marisco, mellora de barrios, melloras en abastecementos, mellora en igualdad, asuntos sociales. Polo tanto, si hai unha serie de melloras moi susceptibles no día a día do orzamento, porque o orzamento ten dúas partes moi importantes. Unha que é o día a día e o gasto corrente, claro que sí que hai que atender o día a día, e outras son un pouco de planificación nas inversións, que na maioría dos casos as inversións veñen de outras administracións, Estado, Xunta de Galicia e Diputación. Do Estado hasta ahora non podíamos contar, da Xunta de Galicia cero, e da Diputación de Pontevedra levamos 6 millóns de euros en estes 3 anos. 6 millóns de euros, 6. E aí estamos facendo política importante. Posiblemente non perciban melloras. Bueno, todo se verá. Nós creemos que algo no Grove está cambiando. Algo na parroquia de San Vicente e na parroquia de San Martiño están cambiando. Para ben ou para mal, eso xa o decidirán os veciños. Pero non me diga vostede que non estamos tomando decisións. Pero mire, eu tuve unha reunión co representante de Esquerda Unida, é verdad que vostede non veu, e claro que si lle expliquei o que era o orzamento, cales son as razóns do que o goberno presentaba este orzamento, e foi a reunión máis corta que tuve de un orzamento, eu creo que desde que son alcalde, apenas durou 15 minutos, e a resposta foi, bueno, vale, moi ben, xa falaremos. Entonces, que negociamos? Preséntolle o documento, xa o tiñan por adiantado. Habíamos falado de que o estudiaran para traer propostas, hubo algún partido que trouxo propostas claras e outros que nada, xa falaremos. Bueno, pois como toma un eso? Pois parece que moito interés non hai. Moito interés non hai. E co BNG exactamente o mesmo. Vostedes mismos decían que recoñecían que o orzamento, creo que me corrixirá o señor Outeiro se me equivoco, dicían que a verdad que o orzamento é sota cabalo rei, non hai moito marxen de maniobra. Me pedían o estado de execución de gastos do ano 2017, creo que o teñen todos teñen a liquidación, creo que todos teñen a execución de gastos. Querían evaluar un pouco como habían ido os ingresos do ano pasado e como habían ido os gastos para ver máis ou menos se se axeitaba, iso creo que tiñan, e tampouco nos trasladaron unhas propostas a maiores. Eu lles pedín que aínda que fora por mail, por favor, que nos trasladaran propostas, pero ninguna tivemos. Entonces, sinceramente, ao mellor é que estou moi confundido. É certo que vexo que en determinados compañeiros deste pleno pois se están centrando moito en acusacións personales hacia a miña persona, que, bueno, eu as acepto porque, lóxicamente, entendo que todas estas son no ámbito político e, polo tanto, teño que aceptalas, faltaría máis, non? Pero sí, o de despótico, pouca elegancia, pouca delicadeza, maleducado, bueno, pois é algo que creo que se está repetindo bastante, pois ao mellor será o momento de que empece a reflexionar. Pero, desde logo, reunións mantuvemos e en ese sentido pois non vexo, sinceramente, voluntades poucas. Así pois, nós seguimos valorando a posibilidade de que vostedes polo menos se absteñan para aprobar este orzamento, porque ademais hai outra cousa, en todas as súas intervencións non criticaron unha sola das partidas, falaron en términos moi vagos, moi xerais, pero non dixeron é que non estamos de acordo con estas outras e con estas outras, non. A verdad, creo que na maioría están de acordo con todas elas, pero non estamos pola labor de aprobalas, non? E, home, non vou extraer eu na legitimidade, na legalidade democrática e na representación democrática, non? Pero non vale eso para o que nos interesa, e o que non nos interesa non collemos, non? Porque se falamos de outros
de outras eleccións e outros resultados en outros sitios, pois ao mellor tamén habría que aplicarse o conto, pero non se preocupen, que ahora xa ven o novo presidente do Partido Popular dicindo que ten que gobernar a nivel municipal a lista máis votada, non? Igual que acaba de pasar no proceso de primarias do Partido Popular, que así foi, o máis votado foi o que saleu, pois agora o presidente nos di eso, pois bueno, pois a ver que pasa, non, con esas cuestións. Pero é un debate que leva moitos anos discutíndose e nunca se chega a un acordo, e é o que hai. Aquí temos 8 concelleiros, outro partido ten 4, outro 2, outro 2 e outro 1. E isto é o que nos dou as eleccións municipales totalmente democráticas do anterior mandato. Sinceramente, eu creo que son uns orzamentos realistas, porque ademais nos din, ou a Esquerda Unida nos di, no, e que ademais xa lles decimos que hai que orzamentar ingresos que orzamentan por debaixo do que se ten recaudado en algunhas partidas. Pois máis realidade nos dá. Por que? Porque estimamos un escenario máis conservador en ese sentido, e non falo no ámbito político, sino numérico e económico, e non ao mellor nun escenario moito máis optimista. Somos conscientes que posiblemente hai algunha partida que poda recardar máis cartos, pero eso, si se leeron as bases de execución do orzamento, establecese que xenerará máis crédito. Por eso queremos e defendemos que son uns orzamentos realistas, porque os ingresos son prácticamente calcados ao que se executou no ano 2017 en canto ingresos. E en eso é no que estamos. Ben, así que a partir de aí cedolle unha segunda ronda de intervencións, por favor, ahora si xa máis breves, e procederemos á súa votación. Moitas gracias. Ten a palabra, señor Meis. Dous aspectos breves. Asombra un pouco que diga que está cansado de múltiples reunións cando con nós tuvo unha de aproximadamente 2 horas e media como moito. Recordará vostede que acudimos, incluso pode ser que se sorprendese, coa mellor das voluntades para negociar un documento que consideramos que se hai algo na xestión política local, na xestión política municipal ao largo dun ano que merece acadar acordos, creo que é este, os orzamentos. Así acudimos con esa vontade que matizaba. Non nos diga vostede que vaya a comparar a súa capacidade de negociación con nosa. Que sepa que o Partido Popular apoiou no goberno os orzamentos con todos os grupos políticos da corporación, excepto co BNG, o apoio incluso dos socialistas, de Esquerda Unida e cos independentes. Aí demostra a capacidade de negociación e de entendimento de uns grupos e de outros. Señor Lamas, estamos todos tamén asombrados cando di que non son estes os nosos orzamentos, cando na prensa todos os días están dicindo que son os grandes artífices dos orzamentos, xa non agora, sino desde hai tempo, dicía ya antes, no período de negociación dos borradores entre abril e maio deste mes, deste ano, e que non son os nosos orzamentos cando, gracias ao seu voto, van a ser aprobados. E máis, decía tamén na súa intervención, que a ten aí e poden recordar, no pasado orzamento incluíronse propostas nosas, por voulle falar da acta do pleno 18 de agosto de 2017. O señor Lamas Gondar indica que nos anteriores o Partido Galeguista Demócrata sempre intentou facer achegas e propostas. Di que o ano pasado este goberno non estivo en conta e, polo tanto, non apoiaron o orzamento, pero que este ano puderon ver un borrador no que si recollen algunhas delas, que venga un goberno máis receptivo para mellorar a vida cotiá dos nosos veciños. Atenda agora. Explica algunhas das propostas realizadas polo Partido Galeguista Demócrata, que en teoría se terían que haber incluído nos orzamentos do 2017, tales como as melloras para o barrio da Graña, sonalle de algo. O Parque das Besadas, sonalle de algo. Tratar de cubrir as prazas vacantes da Policía Local, sonalle de algo. E creación dun posto de técnica municipal en turismo, sonalle de algo. O sea, que diga vostede que lle recolleron as propostas no 2017, cando son as mismas que aparecen ahora no orzamento 2018, e salen na prensa que van a facer unhas obras de melloras en Besadas. Permítame a expresión, pero tómanos a broma, non? En definitiva, vostede terá os motivos que considere oportunos para apoiar estes presupostos, pero desde logo as explicacións que nos acaba de dar non son para nada convincentes. Entonces, para os do 2019, se chegamos a lá, intente pensalas un poquinho mellor, porque seguramente que estas que están aquí recollidas no 2017, que volven a estar no 2018, igual ya vai ter que propoñer no 2019. Nada máis por agora. Ben, señor Lamelas. Sí, vamos a ver. Respecto
a contestación que fixe vostede a nosa intervención, varias cuestións. Acúsanos o Grupo Municipal de Esquerda Unida de facer propostas vagas. Iso é absolutamente falso. As propostas son vagas cando vostede non lle interesan as propostas, porque fixemos bastantes propostas ben concretas, en negro sobre blanco, en algunhas ocasións, que vostede non as quixo aceptar. Por lo tanto, este ano, e vostede que tivo a reunión co Grupo Municipal de Esquerda Unida máis corta respecto ao tema orzamentario, para min, cando os meus compañeros me dixeron o tempo que estiveron, pois bastante tempo que estivechedes, porque o Partido Socialista está claro que non lle interesa en absoluto o noso apoio, porque non acepta nunca as propostas do Grupo Municipal de Esquerda Unida. E cando fomos tan inxenuos de facerlle caso de que nos aceptaban as nosas propostas, como foi no caso do ano 2016, porque vostede aquí di: nunca tiven tantas xuntanzas como o Grupo Municipal de Esquerda Unida, o Grupo Municipal do ONG, para non chegar a ningún acordo. Era o acordo para a aprobación dos orzamentos do 2016. Ese que foi, non foi un acordo, foi, non sei, como le chama vostede? Cambia o significado as palabras según a súa conveniencia, señor Cacabelos. E que vostede agora empeza a dicir que está un poquinho falto de que acusacións personais aquí algúns calificativos que se lle fan, pero que, vamos, o de mentiroso que non lle quita nadie, así de claro. E máis, fixemos tamén o ano pasado unha proposta de plan de goberno 2017-2019, de 2 anos, con propostas de inversións no noso concello. E vostede dixo: estamos de acordo con todas, son todas asumibles. E nos dixemos: facemos propostas asumibles porque queremos que se leven adiante e a cabo, e son todas asumibles. E dixo: pero non vou asinar ese documento con Esquerda Unida. Por lo tanto, vostede non quere o apoio de Esquerda Unida. Cambiamos de estrategia, presentamos mocións a este pleno nas que se inclúen na proposta de acordos que se inclúan nos orzamentos do exercicio posterior o aprobado nesa moción. Aquí apróbase por maioría, por certo, sin o apoio do Grupo Municipal Socialista, que creo recordar que se estivo na moción referida á xuventude, e tampouco por esas inclúen as propostas do Grupo Municipal de Esquerda Unida nos orzamentos municipais nin nos seus borradores. Entón, señor Cacabelos, que quere vostede de nós? Vostede leva desde o inicio de mandato na busca de que Esquerda Unida asine un cheque en branco para que vostedes, o seu grupo municipal e o seu goberno poidan facer e desfacer o seu antollo, e co beneplácito e co sello de que hai un grupo político de esquerdas como a Esquerda Unida que os apoie, porque a súa política nin é de esquerdas, nin é social, nin é socialista. É un tirar para adiante e sálvese quen poida, porque non teñen ningún tipo de programa de goberno, nin de política de planificación para o Concello de Ourobe. E levo yo repetindo moito tempo, e a realidade o ven a demostrar, e estes orzamentos, como ben dixen antes, demostran. Por lo tanto, non se burle nin de nós, nin dos veciños que apoian este grupo municipal, dicindo o que di aquí moitas ocasións no pleno. Simplemente diga: non estou de acordo coas propostas que me fai Esquerda Unida, ou políticamente o Partido Socialista non lle interesa pactar con Esquerda Unida. É Santas Pascuas, e acábase o rifirrafe que temos aquí, e queda todo clariño e diáfano para a opinión pública de veciñas e veciños, e que sepan como opina este goberno municipal. E despois o señor do voceiro do Partido Galeguista, e que o seu discurso é lamentable, porque xa o de sempre, cada vez que van a darlle o amén a algunha proposta do goberno, é o mesmo. Somos un partido responsable, de tanto o goberno como na oposición sempre apostamos por bla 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 bla, pero despois nin técnico de turismo, nin obras na Graña, nin nada de nada, señor Lamas. Entón díganos que é o que saca o Partido Galeguista Demócrata
destas negociacións co Partido Socialista, porque o técnico de turismo, as obras na Graña, o apoio ao deporte, o apoio á cultura, de eso, nada, nada. Díganos que é o que saca nas negociacións co Partido Socialista, o mismo que lle dixo o Partido Socialista, que lle diga a xente que non quere, non lle interesa a chegar a acordos con a Esquerda Unida, pois a mesma claridade lle pido a vostedes, díganos que é o que sacan das negociacións co Partido Galeguista, porque este discurso da responsabilidade institucional pois xa nos empeza un poquinho a cansar, porque non é nin transparente nin veraz, nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Outeiro. Ben, desde o BNG, pois queremos recordarle a este goberno que efectivamente no 2016 facilitamos a aprobación do orzamento porque puxemos 35 propostas encima da mesa. 35. Como vostede di que o BNG por non fixo propostas, puxemos 35 propostas que, pasado o tempo, cando veu vostede aprobar o orzamento 2017, pedíndonos outra vez o apoio, pois non cumplira. E se comprometeu, empeñou a súa palabra en que iba a cumplir máis da metade, pero sobrada máis. E suspendeu, non cumpleu, nin se disculpou, nin dou explicacións. Posteriormente chegamos a esta negociación e podemos facer outra vez o paripé como foi o Partido Galeguista, volver a pedir o mismo que non me van a dar. Sí, inda que vexo que algo aprenderon, e moitas cousas das que nos pedimos vostedes van detrás. Inda estes días vemos como está proxectada unha rotonda no cruce de Lampáns, que o único partido que sacou no seu programa foi o BNG. E vemos, ademais, que fala vostede co peito hinchado de que está recibindo 6 millóns de euros da Diputación, pero sabe vostede que na Diputación hai un bipartito onde está, afortunadamente, o BNG, e que estes concelleiros turran para que do vou para cá entren cartos para obras do Grove, inda que nos estemos na oposición. É sabio que as áreas nas que o BNG ten responsabilidade de Diputación, pois estánlle facendo un bo servizo aos veciños deste pobo. Entón, non les diga vostede que non queremos negociar ou que non queremos propoñer, porque nos acudimos ás reunións que nos convocan. Bueno, acaba de falar un voceiro que no seu día cortou relacións presentes e futuras co Partido Socialista, porque se sintou enganado, igual que nós. E seguramente debemos de facer todos o mesmo, pero unha cousa é pois as afrentas persoais e a lógica que se fan, e outra cousa é o servizo que nos obliga de facerlle a todos os veciños que non teñen culpa de ter un alcalde que non cumpla a palabra e que merecería pois unha contundencia moito máis tenaz e moito máis maior por parte dos partidos de oposición. E entón, xa lle digo, señor Cargabelos, non é capaz de convencer, e para iso que nós estamos, xa digo, na Diputación, debería de aprender dos seus compañeros de Diputación, pois hai unha boa sintonía e se sacan cousas adiante. E vostede é incapaz de replicar o mesmo, como foi incapaz de sacar adiante a súa candidatura na mancomunidade, o que lle costou a este concello pois perder servizos e perder unha escola de hostelería, ou como parece que está sendo incapaz entre outras administracións no que o único que oímos son broncas, son insultos, son desencontros e son unha serie de actuacións que nada traen de bo para este pobo. Así que, explicada o posicionamento, sabendo que total xa hai 9 votos a favor do orzamento, pois, como din en algún lado, pois, si Deus llo dá, Santorio llo bendiga. Nada máis. Ben, gracias, señor Lamas. O Partido Galeguista non saca nada a cambio. Despois, entre as partidas que se melloraron, en igualdade subi 3.500 euros. Penso que valorará eso que subo para a igualdade. Na Graña,
Na Graña reparouse o camiño que vai desde o Parque das Besadas hasta o colexio. E logo estuvose negociando coa Asociación de Veciños os proxectos que van ir ali, tanto no Parque das Besadas como na propio barrio da Graña. Explicóuselle a petición nosa aos veciños para que estuveran enterados do que se vai facer e como se vai facer. Vos, ustedes igual non lle interesa eso, pero non sei. En deporte, desde o ano 2009, que estendo a responsabilidade do Partido Galeguista de deportes, non se subiran as axudas a deporte, desde o ano 2009. Agora vai se subir hasta 97.000 euros ao deporte. E créase unha beca para deportistas de élite que levan o nombre do Grove polo mundo adiante. Xornada da Centola, desaparecía a partida para a organización da Xornada da Centola, sigue se mantendo a partida para eso. Outra cousa que se chama a realizar é entendimento. E eso, ahora na Graña hai un proxecto para realizar no parque, consensuado cos veciños, e hai, alo menos, outros 2 proxectos para realizar na Graña. E incluso outro que a Teniente Domínguez que cambiará o mellor retrasará as obras na Graña, pero eso xa é decisión do goberno. Nós seguimos na nosa labor, intentar sacar cousas adiante, porque, como di o señor Meis, eles acuden á reunión coa intención de acabar acordos, nós tamén. E se os podemos sacar adiante, tamén nos sacamos. Inda que a algún non lle guste a nosa línea política, vamos a marcar nós. Inda que non lle guste ni a un ni aos outros. Moitas gracias. Pois moitas gracias. En definitiva, que sí, que a mellor das voluntades de señor Meis, a mellor das voluntades, pero das súas, a voluntade de negociar nada, porque se vostedes me vinculan un acordo de orzamento ao auditorio o Pexón, sinceramente me están poniendo un muro para chegar a un acordo de orzamento bastante complicado, non? Entonces, en ese sentido, dicío antes, é que as negociacións van en base ao que se está negociando e as posibilidades de acadar un acordo. Se eu pido cousas que de antemán xa sei que son prácticamente imposibles, a voluntad se dilúe e non existe. E iso é o que se traslada. Pero é o mesmo que lle digo a Esquerda Unida. No ano 2016, sí, tamén non sei por que din que mentimos tanto e non facemos, porque moitas cousas fixemos, e aproveito, señor Outeiro, de 35 propostas, vostede, me acordo nunha reunión que estuvemos revisando, e creo que habíamos chegado como mínimo a 16, 17, diz que non habíamos chegado aprobado, bueno, a maioría se habían feito e realizado, e moitas quedaban encamiñadas, pero que acaba de dicir o Esquerda Unida é verdad, vostedes vinculaban o acordo a un plan de goberno vinculado ao desarrollo 2017-2019. Home, pois, a ver, as cousas claras. Entre o que acabamos de escoitar que pon en riba da mesa un partido para aprobar un orzamento, porque aquí vostedes querían vincular todo, orzamento, auditorio, Pexón, plan de goberno, 2 anos, home, por partes. Porque o curioso era que ese plan de goberno que vostedes nos trasladaban, recordo ben, era para o auditorio. Despois había que negociar outro pos orzamentos, porque dicían, polo menos está dicindo que si, ves, tan falso non debo ser. Dicían, e digo, home, se ainda vinculáramos ese plan de goberno a aprobar os orzamentos 2017, 2018, 2019 para leválo adiante, sí. No, é que eso non conocemos e hai que volver a negocialo. Home, pois xa me dirá vostede que vontade. Non é que o Partido Socialista, o grupo de goberno, non quera negociar ou chegar a un acordo con Esquerda Unida, é que o Esquerda Unida cada día o pon máis difícil. E esa é a realidade. E eu me refería concretamente o ano 2017. Cantos meses estuvemos negociando o orzamento para non chegar a ningures? Canto? BNG, Esquerda Unida. Canto? Semanas, meses. Entonces, eso é así. Ahora, ao fin e ao cabo, as negociacións dependen do que se pida, e cando xa antes de sentarse na mesa estamos presentando unhas proposicións que saben que son inasumibles, a voluntade desaparece, por lo tanto non hai. E é o que decimos ahora. Aquí estamos nos encontrando con un concelleiro e un partido que é o Partido Galeguista Demócrata, que xa lles digo, do que se traslada está todo no orzamento. E segundo, tema da plantilla, falando técnico de turismo, o ano pasado foi a creación, este ano a ver se sacamos, pero que non sei se saben que todo o tema da plantilla está vinculado a disposicións e aos regulamentos e ao articulado que sale nos orzamentos xerais do Estado. Non é unha competencia do Concello do Grove, e se lle podo garantizar, e se non pidan por escrito, e aquí está o secretario, que a día de hoxe, incluso aprobando a oferta de emprego pública, vai a ser complicadísimo poder cubrir a maioría dos postos de traballo que este Concello, este Goberno e o Partido Galeguista chegamos a un acordo para facelo.
porque é dificilísimo. Hasta ahora non se cumplía a tasa de reposición, non se podía incrementar a masa salarial, non se podían crear novos postos. Ahora que a tasa de reposición é de 100%, non se poden cubrir postos que non foran vacantes por os diferentes motivos que recolle a lei no ano anterior. Por lo tanto, como non eran do 2017, non se podía. Pero que no 2017 non podíamos porque a anterior lei non nos permitía. Que facemos? A ver, vostede o sabe, tuveron responsabilidade de goberno, vamos en contra dun informe da Secretaría de Intervención da Tesorería. Home, pois nós, este goberno non estamos pola labor deso. Somos os primeiros interesados en dotar de máis personal a policía local, de máis personal a turismo e de máis personal a operarios, que sabemos que nos fan falta. Ahora, o orzamento está presupuestado, témolo, e ainda así os informes non son favorables. Que vamos a facer nós? A intención política é toda. Estamos chegando, poñendo enriba da mesa todos os argumentos e todas as necesidades e todo o orzamento necesario para cumplir eso. Ahora, se de repente no ámbito laboral nos veñen informes que non nos son favorables, pois que lle vamos a facer? Ahora, volveremos a intentar, e xa lle digo, no plazo de un mes esperamos traer a este pleno ou por acordo de xunta de goberno a oferta pública de empleo, que xa lle adianto e vai quedar recollida na acta, que policía local, inspector e oficial, técnico de turismo, técnico de administración xeral, administrativos, auxiliar administrativos, varios postos de operarios. Eso é o que nós vemos a día de hoxe como urxente e necesario para cubrir as plazas. Ahora, necesitamos tamén informes favorables. E despois, xa yo acaba de dicir o señor Lamas, pero inversión na graña fixemos. Melloras no Parque das Besadas tamén fixemos, e a Asociación de Veciños das Besadas nos trasladaron xa fai meses e outro día máis unha serie de melloras que esperamos ir acometendo. O convenio con emerxencias tamén o temos feito, a mellora en deportes o temos feito, a subida en igualdade para actividades temola feita tamén, está recollida no plan, os deportistas de élite que ahora teremos que aprobar unhas bases. Polo tanto, eses pasos estánse dando, e hai moitos que vostedes saben, porque xa estuveron gobernando, que moitas veces en 12 meses, o que é un exercicio económico, a administración non vai a velocidade que moitos quixemos. En definitiva, eu lamento que non estén de acordo. O que me quedo é que non argumentan nada en contra das partidas de ingreso e de gasto que hai neste orzamento, polo tanto, tan malo non debe ser. Ahora, lóxicamente, terán as súas razóns políticas para non apoialo e votalo a favor, cousa que sinceramente tamén lamentamos. Polo tanto, procedemos á votación para a aprobación do orzamento e da plantilla do ano 2018. Votos a favor, abstencións, en contra. Queda aprobado por maioría absoluta. Pasamos ao punto seguinte, que é a orde do día, que a teño por aquí, a topareina, pero é unha proposición non dictaminada do BNG para moción relativa á modificación da Lei de Portos de Galiza. É unha moción presentada polo BNG, non está dictaminada, polo tanto, primeiro, ao non estar dictaminada, vamos a votar a incorporación na orde do día por maioría simple. Despois cederei a palabra ao voceiro do BNG para defendela. Así que, votos a favor da incorporación da moción. Apróbase por unanimidade, queda incorporada e, polo tanto, cedo a palabra ao señor Outeiro. Sí? Outeiro para a defensa desta moción do BNG. Sí, porque no... O problema é que o amplificador non funciona. Eso é o que me traslada o electricista. A moción realmente ben firmada polo meu compañeiro, pero é indistinto que non a defenda. Incluso, fíxense que votarante temos, que vostede dixo que a defenda eu, e vamos a facerlle caso. No, preguntei. Faltaría máis, por favor, señor Outeiro, permíteme que lle interrumpa. A decisión de que na defende do BNG, faltaría máis, por favor. E tamén recordar que esta moción foi presentada o 4 de xullo, creo que a comisión foi o 23 ou de xullo, sí. Creo que tivo tempo suficiente para entrar no orde do día da comisión, por tanto, a veces aquí se nos tira das orellas porque presentamos a moción moi tarde e parece que da igual que presentemos tarde ou cedo porque van a ir polo mismo recorrido. Entón, pero é importante que chegara aquí e que lle demos lectura e que poidamos discutila e, se é o caso, aprobar. Ben, pois, Galiza conta cunha gran cantidade de portos e instalacións portuarias.
e ten a densidade portuaria máis alta da Península Ibérica. Os galegos sempre somos distintos aos españoles, non sei por qué. Que fan que o sector portuario galego sexa un sector estratégico con gran potencial e que até agora, desde que en 1981 o Estatuto contemplara a competencia exclusiva no sector e deixando a un lado de maneira berrante aos portos de interese xeral, non foi aproveitada. A pesar destas características, o sistema portuario galego non foi regulado por unha lei específica ata que o ano pasado aprobouse a Lei 6/17 do 12 de decembro de Portos de Galiza. Despois de terse feito agardar tantos anos, resultou decepcionante, pois non respondeu nin ás expectativas nin ás necesidades deste sector estratégico e, ademais, estáse a demostrar perxudicial para o futuro do sector portuario galego. Esta lei destaca polo seu claro afán recadatorio e por terse realizado de costas ás entidades locais. Son moitos os concellos que na actualidade están a expresar o seu malestar polas abusivas tarifas que Portos de Galiza está a cobrar pola realización de actividades no espazo público portuario, que, ao cabo, que na maioría dos casos, é un espazo totalmente integrado no espazo urbano do concello e son as propias entidades locais as que se encargan do mantemento do espazo, da recollida do lixo, etc. Neses espazos realizanse múltiples actividades plenamente inseridas na dinámica social local, como festas, eventos deportivos, mercados, que deben pagar unhas abusivas tasas a Porto de Galiza para poder realizarse, etc. A meirande parte delas realizanse en espazos urbanos, que, a pesar de estar baixo a xestión de Portos de Galiza, nada teñen que ver coa actividade portuaria. Así, existen espazos como, en certos sitios, alamedas ou paseos plenamente integrados no entramado urbano local, e que, principalmente debido a recheos, forman parte de Portos de Galiza, sen que exista unha razón obxectiva para que se sexa, xa que logo consideramos que a titularidade destes espazos debería ser transferida aos concellos. De cara a paliar a nula participación dos concellos nas decisións relativas ás materias que resulten de relevancia tanto para o concello como para Portos de Galiza, propoñemos a creación dun órgano de coordinación portuario municipal, onde estarán representados tanto o goberno local como Portos de Galiza. Este órgano sería o encargado de articular as relacións entre a administración portuaria e as administracións municipais cuxos municipios dispoñen de porto, mediante a toma de decisións conxunta nas materias que resulten de relevancia para ambas administracións. Por último, a citada lei contempla un abusivo réxime de prohibicións e sancionador, que creemos necesario modificar, en especial no referido ao baño e á pesca, actividades que deberían quedar eximidas dos citados réximes. Consideramos que a pesca deportiva debería quedar excluída da prohibición que rexe sobre o desenvolvemento de actividades marisqueiras e pesqueiras nas aguas interiores do porto constitutivas da denominada Zona 1. Por todo isto, o BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a acción do seguinte acordo. O Pleno do Concello de Grove insta a Xunta de Galiza a realizar as modificacións legislativas oportunas de xeito que 1. As autorizacións para a instalación de lecer e similares propostas polas entidades locais e entidades en ánimo de lucro non lle será de aplicación os artigos 59, 60, 71, 72, 73 e 74 da Lei 6/2017 de Porto de Galiza, de xeito que ditas entidades queden exentas do pago das tasas pola realización de actividades no denominado dominio público portuario, tanto administracións locais como entidades en ánimo de lucro. 2. Se crea o órgano de coordinación portuario municipal como instrumento de participación institucional e social en materia de portos, onde estarán representados tanto o goberno local como Portos de Galiza. 3. Se leva a cabo un procedimento entre concellos e Portos de Galiza previa solicitude do concello interesado co obxecto de transferir a titularidade aos concellos dos espazos de dominio público portuario que estean integrados nos cascos urbanos das vilas e cidades e que non teñan uso portuario. Transitoriamente coordinarase entre as dúas administracións todo relativo ao uso e autorización sobre estes espazos, nomeadamente as terrazas hostaleiras e outros. 4. Se modifique o réxime sancionador contemplado na Lei 6/2017 do 12 de decembro de Porto de Galiza de cara a reducir as abusivas sancións que esta contempla e, nomeadamente, suprimir do réxime sancionador as actividades de bañarse ou mergullarse nas aguas interiores do porto e pescar desde os peiraos ou con calquera tipo de arte nas dársenas e aguas portuarias cando iso non estea expresamente autorizado. E 5. Se exclúa a pesca deportiva da prohibición que rexe sobre o desenvolvemento de actividades marisqueiras e pesqueiras nas aguas interiores do porto constitutivas da denominada Zona 1. Nada máis. Moitas gracias. Intervencións? Señor Meis. Ben, para darlle resposta a esta moción, imos a proceder respostando un por un os 5 puntos que plantexa o BNG nesta moción no seu apartado do acordo. Primeiramente, sinalar que xeralizar a exención da necesidade de dispor de título de ocupación de dominio público nos termos expostos na moción causa efectos perversos tales como
non se define un instrumento xurídico que amparará esa ocupación polas administracións e polas entidades sen ánimo de lucro, con cal queda no aire a función de control e ordenación dese espazo. Tamén, a falta de ánimo de lucro non exclúe a rentabilidade económica das actividades desenvoltas no dominio público. Por exemplo, unha asociación non terá ánimo de lucro, pero o efecto de retorno social dos seus resultados de explotación e actividade si son rendimentos económicos. Tamén, unha eliminación sen máis da aplicación deses artigos 59 a 64 da Lei 6/2017, sen máis matices, implica que a prohibición de ser titular dunha autorización para entidades incurses en prohibicións de contratar coas administracións públicas que establece o artículo 61.2 daquela lei. Non se aplicaría, favorecendo así o incumprimento e a ilegalidade. Segundo, se con este punto da moción se pretende únicamente a exención de tasas, o texto da Lei 6/2017 non é o axeitado para realizar tele exención, porque o legislador autonómico optou ata o de agora por regular as tasas portuarias, a legislación xeral de tasas, prezos e exencións reguladoras da Comunidade Autónoma de Galicia na Lei 6/2003, do 9 de decembro. Procede sinalar que unha emenda similar foi formulada polo grupo parlamentario do Grupo BNG na terminación parlamentaria do proxecto de lei 6/2017. Por outra parte, nada se di na moción acerca de se os concellos que pretenden a exención de autorización e de pago de taxas por ocupación de espazos portuarios procederían de xeito igual, deixando de aplicar as súas taxas por ocupación de dominio público municipal. Por exemplo, terrazas, vados. Indicar tamén que na legislación recóllense bonificacións para o uso de instalacións portuarias por parte das administracións locais de hasta un 90% de bonificacións. Referente ao segundo punto, decirlle que na tramitación parlamentaria da Lei 6/2017 o Grupo Parlamentario do BNG propuxo unha emenda ao proxecto de lei de contido casi igual. Así, propuxo engadir un artículo 27 ao proxecto, intitulado Órgano de Coordinación Portuario Municipal coa seguinte redacción. Capítulo 1, artigo 27. Órgano de Coordinación Portuario Municipal. Créase o órgano de coordinación portuario municipal como instrumento de participación institucional e social en materia de portos. O órgano será o encargado de articular relacións entre a administración portuaria e as administracións municipais cuxos municipios dispoñan de porto. Polo que respecta á planificación e zonificación de usos e actividades nos portos, fronte a esta iniciativa, compre volver a salientar que conforme a opcións de técnica xurídica compartidas na legislación portuaria estatal e de outras comunidades autónomas, os mecanismos de coordinación e colaboración institucional entre a Administración e a propia Lei 6/2017 prevé tal coordinación especializada en materia portuaria a través da regulación da delimitación de espazos de usos portuarios, máis conocido como DEU, que se establece no artigo 52 desta lei, prevendo no apartado 2 deste artigo que se recabará informe do Concello ou concellos afectados por razón da localización dos portos. E xa con maior rango normativo e con intervención da competencia propia dos concellos no artigo 39 de dita lei 6/2017, regula os plans especiais de ordenación urbanística dos portos, plan que será tramitado e aprobado conforme a normativa urbanística. Querese decir que na propia lei 6/2017 hai xa mecanismos sobrados para esa coordinación portos-concellos, sen necesidade de artellar outro órgano que non viría senón que a duplicar funcionalidades. E máis, dentro do máximo órgano de goberno da entidade pública Portos de Galicia, isto é, o seu Consello Reitor, o artigo 13.2 da lei 6/2017 prevé que nas constitución destes entes estén representadas as administracións locais, en termos equivalentes ao que xa veu sucedendo na actualidade, pois de sempre no órgano colexiado de goberno de Portos de Galicia estiveron representadas as administracións locais. Novo e repetido intento do BNG de coartar a xestión portuaria da comunidade autónoma, a medio da Xunta, a través dos concellos, subvertindo o réximen estatutario e constitucional de distribución de competencias entre a administración autonómica e a local, pois a competencia portuaria autonómica é exclusiva desta e non compartida coa local. Respecto ao punto 3, parece que o BNG asume aquí unha tese similar ao grupo parlamentario do PSDG, que na tramitación parlamentaria
do proxecto de lei 6/2017 propuxo a seguinte emenda: disposición transitoria sétima bis. A Xunta de Galicia aprobará no prazo máximo dun ano logo do informe ao respecto de Portos de Galicia un catálogo de espazos susceptibles de servir para usos urbanos que se fará chegar a cada concello afectado. Calquer partido con experiencia sobrada de goberno debe saber que para desafectar da zona de servizo dos portos os espazos, primeiro hai que ter aprobada a delimitación de usos e espacios portuarios, como decía a DEU, dado que nesta é onde se prevén as necesidades de espazos futuros dos portos, a reserva dos espazos e a conexión dos portos cos sistemas xerais de transporte municipais e autonómicos. Unha axeitada ordenación e planificación dos portos e da súa interrelación non só cos concellos onde se localizan, senón co resto da rede portuaria de Galicia, e co tecido non só local, senón do total da zona concentrada na súa zona de influencia, non admite unha solución aillada en termos de mero localismo, xa que se poría en risco a explotación portuaria e a ordenación portuaria e urbanística dos portos en relación ao conxunto de ordenación urbanística municipal. E a Comunidade Autónoma de Galicia ten 122 portos autonómicos en 67 concellos litorais e máis de 2,5 millóns de metros cuadrados de espazos de terra. Dándolle resposta agora ao punto número 4, decirlle que sobre o carácter abusivo das sancións que contempla a Lei 6/2017, lle diremos: a prohibición de pesca e de baño en aguas interiores dos portos obedece a razóns de seguridade do tráfico marítimo e a razóns ambientais. Así, noutras legislacións, a estatal como a estatal ou as autonómicas, estas prohibicións resultan máis estrictas e duras. A importe da sanción de multas por infracción nos portos reduciuse en comparación co Estado, que prevén sancións máximas de ata 3 millóns de euros e, por outra parte, está en orden de magnitude con outras normativas autonómicas, como se poden ver a continuación. A Lei 6/2017 fixa un abano de sancións que chega como máximo aos 600.000 euros. E llevou a por un par de exemplos referentes ao réxime sancionador legislativo vixente en outros portos do Estado. Por exemplo, a Lei de Portos de Andalucía establece no seu artigo 86 leves graves e con moi graves multa de 200.000 a 1.200.000 euros. Esta misma lei, no artigo 78, prohíbese máis la pesca nas aguas interiores del puerto e el baño en las aguas interiores del puerto. A Lei de Portos de Canarias tamén, con infraccións moi graves, multas de 150.000 hasta 600.000 euros, o tope que ten a lei galega. A Lei de Portos de Baleares, igual, multas moi graves de hasta 600.000 euros. A Lei de Portos de Cantabria establece no seu artigo 103 multas en caso de infracción moi grave. Las sanciones serán de 150.000 hasta 600.000 euros. A prohibición de pesca e de baño en aguas interiores e dos portos obedece, por tanto, a razóns de seguridade de tráfico marítimo e a razóns ambientais, por exemplo, calidade das augas. Así, noutras legislacións como a estatal ou as autonómicas, estas prohibicións resultan máis restrictivas. Por contra, a Lei 6/2017, no seu artigo 131, proíbe bañarse ou mergullarse nas augas interiores do porto e pescar dende os peiraus ou con calquera tipo de arte nas dársenas e augas portuarias, cando iso non estea expresamente autorizado. Como se aprecia do inciso final deste precepto, a Lei Portuaria Galega contempla unha norma máis proporcionada, xa que permite e implica un réximen que contempla a posibilidade de que, en función das exixencias de seguridade, explotación e condicións ambientais dos portos, aceites, metales, emisarios, nalgúns deles se poida, por exención, autorizar expresamente o baño ou a pesca. E con esta resposta ao número 4 tamén lle dou resposta ao punto número 5. Por lo de agora, nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Lamela. Sí, a nosa moción que presenta o BNG parece-nos moi interesante e moi positiva por os intereses do Concello do Lobo, realmente. O noso Concello levamos anos, máis dunha década, intentando que os terreos portuarios, pero realmente de uso urbano, do Corvo, pois pasen de titularidade portuaria a titularidade municipal por a evidencia de que, primeiro, non teñen ningún tipo de uso portuario, senón completamente urbano, e o prexuízo que lle causa tanto a administración local como os veciños que teñen vivendas e negocios nesta zona.
e os veciños en xeral polas problemáticas que conleva o Concello pois realizar actuacións nesta zona máis alá do que este aprobado no plan de usos portuarios, que por certo no Concello do Grove está aprobado o plan de usos portuarios que haxe un ciclo aí en frente. Cuestión que xa se demostrou que non compartían veciñas e veciños do Grove, pero que sí compartían os concelleiros daquela do Partido Popular que tiñan maioría absoluta esta maioría absoluta xunto con outros partidos desta corporación municipal. Polo tanto, o Grupo Municipal de Esquerda Unida vai apoiar esta moción do BNG, principalmente por esta cuestión, polos intereses positivos que xenera sobre a problemática que temos no noso Concello. Foron múltiples as mocións que viñeron aquí a pleno en distintas ocasións sobre esta mesma materia, presentadas por distintos grupos políticos. Recordo así a voce pronto unha que presentara o Partido Galeguista de Amor xa fai un tempo, outra que presentou o Partido Socialista, outra xa fai máis anos que xa non me acordo quen a presentou. En definitiva, sempre levamos esta lideira durante moitos anos porque é de xustiza que os terreos urbanos do Corvo deixen de ser de titularidade portuaria e pasen a titularidade municipal para ser uso urbano tal e como está acontecendo actualmente. E realmente sorpréndeme o posicionamento do Partido Popular, que incluso na intervención do seu voceiro agora acaba de, para xustificar o seu voto en contra, acaba de acusar o Bloque Nacionalista Galego de intentar subvertir o orden constitucional español. Ríome porque de risa que cheguen a este tipo de acusacións cando se pide os terreos portuarios pois se abran un prazo de negociación entre administración autonómica e administracións locais para que os terreos portuarios que non son de uso portuario pois pasen a titularidade municipal, que se acuse de intentar subvertir o orden constitucional español. É realmente lamentable, non? Que o Partido Popular chegue a esos extremos, os garantes da unidade de España, pero saqueadores da riqueza dos seus traballadores e traballadoras. Increíble. Eu espero que o resto de grupos municipais, os que quedan por intervir, o Partido Galeguista, o Partido Socialista, pois non teñan semellantes cacaos mentales de subvencións constitucionais na mente e apoien o que son os intereses xerais do Concello do Grove, que consigamos sacar adiante esta moción que presenta o BNG. Nada máis, moitas gracias. Sí, non sei para anunciar o apoio a esta moción, mas aínda cando a seguinte moción a tratar vai nun sentido similar. Sí, pois nós desde o Grupo Socialista non é que apoyemos a moción do BNG, é que desde logo a nivel local e desde o Grove o Partido Socialista suscribe todas e cada un das palabras, das frases e dos parágrafos recollidos nesta moción. Por lo tanto, vámola a apoiar sin ambaxes e sin dudas. O mismo que tamén adiantamos vamos a facer coa moción do Partido Galeguista Demócrata, que curiosamente, ou non curiosamente, van tamén na liña das mocións presentadas por este mismo partido, aprobadas unánimemente por este pleno en dúas ocasións. Por lo tanto, non somos sospeitosos o goberno actual do Concello do Grove de desenterrar aquí a hacha de guerra contra el excelentísimo señor de presidente Puertos de Galicia, a la sazón don José Juan Durán, al cual desde luego el Partido Popular del Grove parece que le tiene una especial advocación, utilizando las palabras del señor Meis anteriormente. E ademais estas mocións nos sirven para decirlle a todos os veciños e veciñas do Grove que isto non é nin un cabreo, nin unha pelea do señor Cacabelos e o señor Durán. Isto trascende moito máis, moito máis. Porque ademais o mismo argumento que acaba de utilizar o señor Meis respecto ás tasas, claro, porque se isto pasa a nivel municipal, que pasa? Que o Concello non iba a ocupar, a pasarlle un cobro de tasas por ocupación de dominio público. Este mesmo argumento leíno fai pouco en un artigo do señor presidente de Portos de Galicia, que creo que se dirixía indirectamente a min, porque apelaba a estes alcaldes que aplican a demagoxia e nós temos que cumplir un requisito legal que é a aplicación dunhas tasas.
pero é que iso é a perversidade do argumento do Partido Popular e do Portos de Galicia. Posiblemente estarei moi equivocado, pero como temos aquí un secretario que non o pode aclarar, pois voume atrever a cometer un error. Conceptualmente, creo que unha taxa está definida, creada e aprobada para cubrir os gastos que ofrece un servicio. É dicir, un servizo público que xenera uns costes, polos tanto se crea unha taxa que ten conceptualmente que cubrir os gastos xenerados por ese servicio. E aquí está a perversidade do seu argumento de Portos de Galicia, porque aquí Portos de Galicia cobra unha taxa e ora pregúntolle que custes de servicio ten Portos de Galicia cando lle cobra as terrazas dos hosteleiros do Grove. Por favor, que non lo detallen. Custe a custe. E aí está a perversidade. Nós non dicimos que non sea obligado pagar as tasas, pero unha de dúas. Ou non la transfiren ao Concello do Grove e entonces nós cobraremos as tasas porque estamos ofrecendo un servicio e polo tanto temos os gastos. Ou, señores, Portos de Galicia, que colla toda esa zona urbana, que a limpe, que lle dé agua, que a manteña, que lle dé alumeado, que cubra todos os gastos de todos os servicios e entonces aplica a tasa sin problema ningún e nos caladiños. O que non pode ser é que pasa a ser un ente evidentemente recaudador, pasa a facer unha segunda facenda. Non, nos recaudamos e que gasten outros. É o que está ocurrindo, esta é a realidade do Concello do Grove, pero me consta que de moitísimos máis concellos. E esa é a perversión do argumento. Non, é que isto está aprobado por... Sí, pero que me ofreces? Por certo, esas tasas están estipuladas para o que realmente é uso portuario. Pero aquí estamos a falar xa de un terreno que desde fai moitísimos anos no Grove, anos 80, e na maioría dos concellos mariñeiros xa non ten xustificación ninguna, porque é un suelo consolidado totalmente urbano. Entón, a mí me gustaría saber cal é o servicio que Portos de Galicia está dando no Grove. E me gustaría saber, porque a mellor é unha información que nós non temos, me gustaría saber si eses servicios son os que realmente defende o Partido Popular do Grove. E máis, trasladolle a pregunta: defende o Partido Popular do Grove as actuacións que está facendo Portos de Galicia no Grove? Se é así, por favor, mas poden explicar? Me poden dicir cales son esas actuacións que está facendo Portos de Galicia no Grove? Porque a verdad, e estamos aquí mismo no Corgo, nesta zona, nós non se enteramos. Seguramente haberá algunhas para que vostedes os defendan tan fehacientemente e tan con tanto interese, pero que non nos enteramos. E sigo reclamando. De Porto Meloxo se foron a reunir os tres membros do Partido Popular do Grove coa conselleira e o presidente de Portos de Galicia e nada sabemos. Do Porto Pesqueiro, do Corgo e do Porto Deportivo nada sabemos. Da actuación de mellora da esplanada aquí no Corgo nada sabemos. Da autorización para facer un skatepark que leva lá non sei cantos meses nada sabemos. En definitiva, me queren dicir cal é a realidade da actuación de Portos de Galicia no Grove? Porque nós non a vemos por ningún lado. Entón, vamos a apoiar a moción do BNG, vamos a apoiar a moción do Partido Galeguista Demócrata e, por certo, o Partido Popular en outro momento apoiou estas mocións, votou a favor destas mocións. E estas mocións foron trasladadas a Portos de Galicia. Por lo tanto, as reclamacións que estamos facendo nós e que xa se fixeron en determinadas mocións están trasladadas todas á Xunta de Galicia. O que non podemos é estar todos os santos días chamando ao presidente de Portos e a conselleira do Mar a dicirlle que a ver cando van a facer as cousas que lle estamos pedindo. Xa está ben. Xa está ben. Porque además, como vexo que ten moi estudiada esa lei, cando unha administración ou calquer ciudadano presenta un escrito na administración, non ten obligación de volver a presentalo. Polo tanto, todo isto, todo este listado de demandas que vimos facendo, como decía o voceiro de Esquerda Unida, fai anos, décadas, xa están en Portos de Galicia. Aquí a cuestión e a pregunta importante de todo isto é: que está facendo Portos de Galicia polo Grove? Cando nos vamos a sentar a falar e coordinar estas cuestións?
porque aquí, cero. Fala vostede de que a lei recolle un Consello Reitor. Sí, o Concello do Grove foi a esa reunión do Consello Reitor, concretamente a Concelleira de Turismo e Cultura, e creo que non ela, sino a maioría de concellos, e por certo, de organismos representados en ese Consello Reitor, montaron as mans a cabeza, porque creo que algúns hasta dixeron que aquilo parecía máis a dación de contas dun Consello de Administracións que un órgano decisorio de que hacer e que actuacións se iban a facer en Portos de Galicia. Lamentable. Coordinación non existe, non existe. Pollolle un exemplo. Portos de Galicia a día de hoxe está utilizando terrazas no Grove, donde o Concello do Grove oficialmente non temos constancia de nada, nin condicións, nin metros, nin porqué, e por certo, xenerando problemas coa policía local. Habendo hosteleiros que lle din á policía local: tú te callas, que a min o que me autoriza é Portos de Galicia. E iso está pasando aquí no Grove e é unha realidade que estamos vivindo. E iso hai que corrixilo, que é o que estamos pedindo. E non o Partido Socialista, creo que todos, a ver o Partido Popular, porque igual cambia, hasta ahora tamén o estaba pedindo, pero que o mellor ahora cambiou de opinión. E é moito máis importante el excelentísimo, no, perdón, creo que é ilustrísimo señor presidente de Portos de Galicia, don José Juan Durán, que os veciños e veciñas do Grove. Pero ahora xa fago, ademais estendo a culpabilidade a conselleira do Mar, doña Rosa Quintana, e o propio presidente da Xunta, don Núñez Feijóo. E isto espero que quede recollido en acta, porque así o vou dicir desde xa, alto e claro, todos os días. O pasotismo total e absoluto que o Partido Popular ten co Grove. Pasotismo. O Grove non existe no GPS do Partido Popular en Galicia. Non existe. Aí hai un buraco negro e non se sabe o que hai. Dirán, aí debe haber xente rara, porque do Vao para cá, cero. E aos feitos me remito, e as realidades están aí. Entonces, isto non é un problema de cacabelos, non, que va. Isto é un problema moi serio que o Partido Popular e a Xunta de Galicia ten respecto ao Grove, e iso significa respeto aos seus veciños e veciñas, nada máis nin nada menos. Por lo tanto, a noso apoio total e absoluto á moción presentada polo BNG. Cedo a palabra ao voceiro do BNG, porque ten a defensa da mesma. Abrimos un segundo turno se houbera ocasión, e se non procedemos á súa votación. Señor Outeiro. Ben, ante todo, dar as gracias a todos os partidos que mostraron o seu apoio a esta moción, e en segundo lugar sorprenderme pola actuación do Partido Popular do Grove no Grove con respecto a este tema, porque se enarbolan vostedes en ser os caciques de Portos de Galicia no Grove. Eso é o que representan vostedes, tanto na imaxen que deron en esa reunión con Portos de Galicia, como na defensa ou no ataque que se fai agora a esta moción. E eu quero recordarlles que o Grove ten a primeira flota de Galicia de baixura, marisqueo ou equicultura. Non hai ningún pobo en Galicia que teña máis flota que o Grove. Por lo tanto, o Grove é un gran pagador. Portos de Galicia recauda de todas as embarcacións que temos no Grove, e como aportadores que somos a Portos de Galicia, por lo menos recibir un trato acorde con ser os primeiros. Despois, lles quero recordar que como exerce o seu caciquismo Portos de Galicia sobre o Grove, e lle vou a traer un resumen dunhas poucas facturas que cobra Portos de Galicia a este concello. E a verdade que Portos de Galicia, cando por encima de ser unha entidade que abusa do poderío sobre as entidades locais e non quere ceder ningún metro cuadrado, pero eso sí, cobra todo, cobrado, e ben cobrado, incluso é un cobrador farragoso, donde duplica, triplica, fai por partes, etc. Para que maree, despiste, e realmente non sepa o que está pagando. Pero mire, voulle dicir cousas que estamos pagando no Grove. Canon de ocupación da Festa ao Marisco, canon de ocupación de Festa San Martiño, canon de ocupación da Casa Terceira Idade, canon de ocupación de explotación do mercado municipal, canon polo pabellón de deportes náuticos, canon de ocupación de mercadillo, despois cobran por días, por meses, en setembro, en decembro, en xaneiro, etc. Tasa de ocupación da casa do Concello. Estamos pagando un canon por esta
por o terreno que está por debaixo das pedras que nos sustentan agora mesmo, tamén é de portos. Que actividade portuaria ten portos dentro deste concello? E o Carmen. Festas do Carmen. Festas do Carmen, festas de San Martiño, como relatei, casa de terciaridade, edificio casa consistorial, ademais, tasa de ocupación casa concello, tasa de ocupación edificio casa consistorial. Duplícase, triplícase, é todo un barullo para que estés pagando sempre e nunca das pagado. E, ademais, o Partido Popular no seu día, como lle parecía pouco que había que pagarlle a Portos, quixo meternos aquí a EDAR, en terreno de Portos de Galicia, por lo tanto teríamos que pagar tamén por a EDAR, e quixo meter un CICRI, por lo tanto tamén había que pagar por CICRI, e non sei que máis cousas quería meter, por lo tanto, queda máis que demostrado que Portos de Galicia está cometendo un abuso con este concello, e vostedes debería caer a cara de vergoña de defender aos abusadores e non poñerse de parte da víctima, que este caso é o Concello do Grove e todos os veciños do Grove. E non teño máis que dicir. Ben, intervencións? Sí, señor Meis. Por favor. Ben, están confundindo o tociño coa velocidade, por decirlo nunha palabra. Aquí o que se fala é da modificación da Lei de Portos de Galicia. Non se está falando da desafección, que é algo que falaremos na moción seguinte do Partido Comunista Demócrata. Estamos falando a moción que vostedes propoñen e os puntos de acordo da modificación da Lei 6/2017. Empezaron a falar do humano e do divino, pero da lei non. E a lei, como lles dixen, a lei que recolle a legislación xeral de tasas, prezos e exencións reguladoras da Comunidade Autónoma de Galicia é a Lei 6/2003, que nada ten que ver coa Lei 6/2017, que tería que ser a que en teoría debería ser modificada conforme as peticións que vostedes trasladan. E máis, e despois é unha intervención que bueno, o que vou dicir agora o tiña agradado e o repetirei na seguinte intervención. No pleno do 25 de xaneiro de 2016, dictamen para a petición de reversión da inscripción de terreos situados no Porto do Grove, esta moción que presentou o Partido Galeguista Demócrata, daquela o señor Bea García, hoxe presente, era o seu concelleiro, o Partido Popular votou a favor desa moción. Está aprobado por unanimidade. A moción que o BNG propón fala da modificación concretamente dunha lei, non ten nada que ver co acordo que están propoñendo da modificación das tasas e as culpas que están botando a casa. É un tema moi demagóxico a exención de tasas. Podemos declarar o Grove pobo libre de tasas e de impostos municipais, autonómicos, estatais, europeos. Podemos facelo. En este caso, do que falamos é dunha modificación dunha lei que concretamente afecta a unhas tasas desta esplanada. E señor de Esquerda Unida, en ningún momento da miña intervención, ahora vou a dicir a usted que vostede minte, como lle digo vostede ao alcalde, vou a dicir a usted minte, porque en ningún momento da miña intervención dixemos o sentido do noso voto. En ningún momento. Non minto, invento. No, bueno, apliques o conto tamén, señor Cabelo, non minte, tamén invento. E temos todo o dereito do mundo como concelleiros electos en pedir unha reunión en calquera administración polo cauce correcto, solicitar unha reunión, e máis, lle adelanto que vamos a reunirnos con máis. Se algo lle molesta, pois nós consideramos que é importante. Vamos a reunir con máis e máis consellerías, e vamos a petar a porta de onde faga falta para defender os intereses e as inversións da Xunta aquí. Que vostede di que non invirten, quere que lle lea no trienio 2015-2018 as inversións da Xunta? Por favor. ¿Sí? Vale. Pues non lle vou a ler. Son iguales a na diputación. Non lle vou a ler porque son... Pues mire. Son moitísimos. Son. 12 folios. Sí, 12 folios. Dígame total. Con total xa me chega. Convenio anual da Axencia de Turismo de Galicia por importe de 20.000 euros para a Festa do Marisco. Subvención anual para... Perdone, señora, non sea alporice. Subvención anual para contratación no verán de personal para oficinas de turismo, 5.200 euros. Este ano a Axencia Galega de Turismo concedeu unha axuda de 22.448 euros para a rehabilitación do punto de detención na Praia da Lanzada. Nos poñemos outros 20. Consellería de Medio Rural. Sí, pero esta subvención perderona pola súa culpa o ano pasado. Pola miña culpa. Sí, non polo plazo de setembro. Perdone. Non polo plazo de setembro. A ver, a súa compañera, siga. cando lle digo 4... E por favor, se pode darnos o total mellor.
que así collemos máis. No, vaya sumando, que son varios. Sí, sí. Hasta ahora non chegan a 60.000 euros. Por favor. Veña, siga, por favor. Siga, ten a palabra. Siga. Inversións da Consellería de Medio Rural, da axuda da Consellería de Economía, Emprego e Industria. ¿Cuánto? Deixo. Inversións nos centros educativos, en Comeniño, no Monte da Vila. Pena de streaming. No 2015, 6,8 millóns de euros na estación de aguas residuais. No 2015, foi unha inversión da Xunta de Galicia. Xa estaba gobernando Feijóo. Melloras, en definitiva, mellora a estación eléctrica do mercado. Silencio, por favor. A seguir porque son a construción no 2015 do novo pabillón do Monte da Vila, 1,3 millóns de euros. O sea, non diga vostede que non entra a reforma integral da Escola Infantil de Rons no 2016, 450.000 euros. Centro de Información a Muller, 40.000 euros ao ano. Eu non quero continuar porque non vou agotar o meu tempo en esto. É dicir, estamos nos indo un pouco do que é a discusión do tema que nos ocupa, que é a moción do BNG. Para nada dixemos que fóramos a votar en contra, a vida conta de que nós votamos a favor e nos interesa a desafección dos terreos de portos aquí, como despois debatiremos na seguinte moción do Partido Galeguista Demócrata. Eso sí, aquí hai un erro que a lei, como repetía para terminar, a lei que regula as tasas non é esa concretamente, sino que a 6 de 2003, nada máis. Ben, gracias, señor Lamelas, por alusións e pechará o señor Outeiro. Vamos a ver, aquí parece que nos estábamos acostumbrando cada un a falar do que lle interesa según lle interesa, non? Pero ao final perdemos o foco. Está claro que a moción do BNG é para modificar a lei de portos de Galicia, pero os concellos do BNG do Grove, eu presupoño que están defendendo os intereses do Grove cando presenta esta moción, e tamén que despois de tantos intentos ao longo de tantos anos que non se conseguise nada, pois tamén haberá que facer algo, que modificar a lei, haberá que facer algo, non? Seguindo como estamos, non se vai a cambiar nada. E respecto da acusación que me fixo, claro, dixen con un poquillo de sorna, cando vostede me acusou de mentir, non minto, invento, non? Realmente, eu infiro da súa intervención que o Partido Popular vai votar en contra. Porque a intervención que fixo o Partido Popular a intervención que fixo o Partido Popular é de oposición á proposta do BNG. Entón, se o Partido Popular vai a votar outra cousa, mírense vostedes, non quero faltar ao respecto, a ver, como digo isto, pero, a ver, fáganse un pouquiño de autocrítica e fagan as súas intervencións en consonancia co que van a votar, por favor, e así os demais non caemos en erros de inferencia co seu voto. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, pois antes de cederlle a palabra ao señor Outeiro, por se quere pechar, eu, claro, non me resisto a facer dous comentarios da intervención que acaba de facer o señor Meis. Unha, como lamento que hoxe non funcionara o streaming, porque isto era para recollelo. Pero bueno, como vamos a ter máis plenos e ocasión, como vamos a ter, non, é un problema técnico que lamento, pero como vamos a ter máis ocasión, sei que volveremos a discutir sobre as inversións da Xunta de Galicia no Grove, que cando falamos de inversións non falamos de subvencións de gasto corrente competitivas concurrentes que fan para todos os concellos de Galicia, porque claro, que me diga así, enchendo peito, que Turismo invirte unha subvención de 20.000 euros na Festa do Marisco e que o fai con todas as festas de interese turístico nacional. 20.000 euros de 600.000 que nos costa a Festa do Marisco. Pero bueno, mire, acaba de anunciar unha nova ronda de visitas ás consellerías. Pídolle un favor, cando vayan a esas reunións, porque sei que van a telas antes das que teño pedidas, e dígalle, mire, por certo, o alcalde do Grove, e como ben dicía o señor Outeiro, lexítima, legal e democráticamente elexido, sigue esperando polas reunións con varios conselleiros, creo que con todos. Seguimos esperando, pero mire, como eu sempre teño unha visión moi positiva da vida e da política, congratúlome
porque sei, e espero non fallar, e quero que se recolle en acta, que a partir de outubro e novembro deste ano e hasta marzo do ano que ven, a Xunta vai se volcar co Grove, porque o ano que ven hai eleccións municipales e se non a ver que fai o Partido Popular aquí no Grove. Polo tanto, esa é a boa noticia que hoxe podemos anunciar. A Xunta de Galicia vai a vaciar a hucha dos aforros no Grove e destes próximos meses de cara ás eleccións municipales do ano 2019. Por que, como sempre, tragallo a Xunta de Galicia? O a Xunta de Galicia, o Estado xa fará, pero mire, aquí sabe cal é a diferencia? Mire, a diferencia vou dicirle que é o gran problema que ten o Partido Popular en Galicia, a capacidade que ten de botar balóns foras. Isto non é con nos, eso non sei que. Outro día lle pedían a presidenta da Diputación de Pontevedra que fixela o proxecto e a proposta de desdoblamento da vía rápida. Cuidadito. E nada máis e nada menos que a conselleira de Infraestructuras e Ordenación do Territorio da Xunta de Galicia, que debe ser que é a que non ten a competencia desa estrada. Porque claro, como digo, para o Partido Popular o Grove é un buraco negro, é que aquí non hai conexión autonómica de ningún lado. E non sei se sabe, pero as poucas competencias que ten o Estado aquí no Grove son mínimas. E eu espero que faga algunha actuación. De feito, esta mañá estuvemos negociando algo e espero que faga algo. Ah, no, estás equivocado, isto é terreno de Portos. Señor Meis, céntrese. Mentira, declaracións de Julio Torrado, diputado socialista. Ai, señor Meis, tanta alusión á lei e non se acaba de dar conta ainda de cal é a concesión de Portos. Isto de aquí é Portos de Galicia. E costas do Estado. No, está equivocado. Non está equivocado vostede. Entonces tamén estará Julio Torrado, diputado socialista, ponente na comisión. Señor Meis, o que lle vou dicir agora, tómenmo en termos políticos. Non me insulte, me terá un secreto de ir a ben. Mira, en termos políticos, fai un pleno, me dicía vostede, que según o famoso escritor do século de ouro, Baltasar Gracián, tonto é aquel que non cambia de opinión. ¿Sí? Señor Meis, en termos políticos, según o famoso filósofo do siglo XX, Forrest Gump, tonto é o que dice tonterías. E acaba de dicir vostede unha tontería. Que me esté dicindo vostede a min que isto de aquí pertenece a Costas e que non sabe do que está falando. Dígolle, en termos políticos. O sea, que eu outro día no pleno me tuve que aguantar o que me dixo e ahora vostede se ofende. Tonto é o que dice tonterías. E vostede acaba de dicir unha tontería. Por lo tanto, asúmase o que lle acabo de decir. Pero en definitiva, nos congratulamos desde este goberno e os veciños e veciñas, e mañán vamos a dicir en alta voz, que a Xunta de Galicia inicia a ronda de inversións no Grove porque chegan as eleccións municipales. E así lle van a trasladar os membros do Partido Popular do Grove nesa ronda de reunións que van a ter con todas as consellerías. Pois moi ben, alégrome porque a fin ao cabo aquí o interese xeral é que no Grove se fan cousas e cheguen cartos. Eu o dito, desde o Partido Socialista suscribimos totalmente a moción do BNG porque ademais é verdad, claro, porque hai que ir ao meollo da cuestión e ao mellor hai que discutir isto, ao mellor hai que facer modificacións da lei para intentar acadar os obxectivos que desde o Concello do Grove levamos anos reclamando. E claro, se hai unha lei que entendemos que non está ben, pois habrá que modificala. E as leis, por sorte, en este país se cambian coa democracia e cos partidos políticos. Por iso, o seu primer paso é apoiar esta moción, cousa que vamos a facer. A máis, como dicía antes, convencidísimos do que aquí se solicita, porque vai na liña que vimos defendendo. Por lo tanto, mocións como esta témolas que apoiar. Nós vamos a apoiar sin dúbida ninguna. E iso é o que lles quería trasladar. Ben, señor Outeiro, se quere rematar a súa intervención e procedemos a votación. Quixera rematar, a verdade que se nos acusou o BNG de non falar na nosa exposición da lei, pero, sin embargo, o mesmo que nos acusa desto acaba falando de asuntos sociais, de inversión de turismo, de non sei que da de dar. Entón, volvemos ao mesmo. O Grove é o primeiro porto en baixura, marisqueo e agricultura. Os portos que ten o Grove son dos peores que hai nesta ría xa, os peores. Lle recomendaría aos voceiros do Partido Popular que se den unha volta pola ría e de darse conta que os peores portos son os do Grove. Esta moción vai no objetivo de que un abusador como é Portos de Galicia con respecto ao Concello do Grove pare no seu abuso e darlle
empoderamento, neste caso a vítima, que é o Concello, e nós, como concelleiros, porque agora xa non sei se vostedes son concelleiros do Concello de Grove ou representantes de Portos de Galicia neste pleno, e entón, eso é o espírito desta moción, restar a Portos de Galicia parte dese abuso que fai sobre os concellos, neste caso o do Grove, nomeadamente o do Grove, porque é paradigmático o que pasa aquí, é pedir que a Xunta rectifique e que comece a soltar eses terreos e esas instalacións e o único que fan é recaudar delas. Vemos agora a memoria como, sin embargo, a Xunta de Galicia queren enviarlle unha rúa e transferirlle rapidamente unha rúa ao Grove, ou varias, verdad? Por que? Porque só lle ocasiona gastos, e porque poñela a andar vai ir, que é a súa obligación, ademais, como titular. En cambio, eso sí que quere transferirlle ao Concello. Pero donde está exercendo o feudalismo, eso non o quere dar, porque está recaudando. Entón, o espírito de moción está moi claro, gracias aos partidos que van a prestar o seu apoio, e nada máis. Moi ben, pois votamos. Moción do BNG relativa a modificación da Lei de Portos de Galicia, votos a favor, en contra, abstencións, apróbase por maioría. Pasamos ahora á proposta non ditaminada sobre a moción do Partido Galeguista Demócrata para acudir á vía xudicial para reclamar a desafección dos terrenos do Corgo. Como non está ditaminada, procedemos á súa votación para incorporarla á orde do día. Despois terá a palabra o señor Lamas para a súa defensa. Votos a favor de incorporala, apróbase por unanimidade. E ten a palabra o señor Lamas. Vou proceder á lectura da moción. Moción: acudir á vía xudicial para reclamar a desafección dos terrenos do Corgo. Exposición de motivos. No Partido Galeguista Demócrata sempre tivemos moi claro que dentro do Concello do Grove debíase loitar pola desafección dos torreos da Praza do Corgo, reivindicando que pasaran a propiedade municipal. Xa no pleno do 26 de xullo de 2010, dentro do Partido Galeguista Demócrata, presentamos unha moción que foi aprobada por unanimidade para buscar esgotar as vías administrativas para obter a concesión de xestión. En este asunto, ao longo dos anos, voltou en varias ocasións a ser tratado en pleno. En xullo de 2017, dentro do Partido Galeguista Demócrata, voltamos a insistir que se debía deixar de polémicas estériles e acudir á vía xudicial para reclamar o que claramente debe pertenecer ao noso municipio. As últimas noticias que nos chegan dentro do Parlamento Galego, onde unha moción estaba a Xunta a abrir un período de negociación co Concello do Grove para traballar na desafección dos terreos do Corgo, foi rexeitada. O Partido Galeguista Demócrata considera que despois deste rexeitamento no Parlamento Galego e transcorridos 8 anos da nosa proposta de negociación, isto esgota as vías administrativas, porque se debe dar un paso máis na defensa do noso, e cuidamos que é o momento de poñer isto en mans de xuristas especializados no tema e presentar a oportuna reclamación pola vía xudicial. Con isto non queremos buscar enfrontamentos con Portos, ni coa Consellería, ni coa Xunta. Buscamos sinceramente a defensa da reclamación de algo que consideramos que está máis que demostrado debe estar baixo tutela municipal. Por ello consideramos que cando dous non se poñen de acordo debese buscar a intervención del terceiro, neste caso un xuiz, para que dirima quen ten razón neste caso, considerando que a posición do Concello do Grove neste asunto está máis que fundamentada. Ademais, con esta vía non damos por pechada a vía de negociación, porque a vez que se emprende a vía judicial podes amosar a nosa boa vontade e seguir negociando, para que ambas as dúas partes, Concello e Xunta de Galicia, deben amosar o seu interese para levar adiante a negociación na procura de unha solución, deixando de lado o enfrontamento estéril que non conduce a nada. A proposta de acordo. Por todo o elo, dentro do Partido Galeguista Demócrata, propoñemos ao Pleno do Grove os seguintes acordos: poñer en mar dun bufete con experiencia nestes asuntos toda a documentación disponible sobre a desafección dos terreos do Corgo, a que presente contencións ante o tribunal oportuno en reclamación destes terreos, de que estes terreos pasen a propiedade municipal. Deixar aberta a vía de negociación buscando unha solución consensuada, se as dúas partes mostran vontade necesaria para poder chegar a un posible acordo. De cara a dar unha maior transparencia e efectividade en este proceso, crear unha comisión na que estean representados todos os grupos políticos para facer un seguimento tanto da vía xudicial
como para levar a negociacións con Porto de Galicia de cara a cadar un posible acordo. Pode xa de falado, penso que já está bastante explicada a moción. Sí, moitas gracias. Intervencións? Señor Meix. Sí. Isto liga un pouco á moción que acabamos de debatir do BNG respecto aos terreos de Portos. Portos de Galicia realiza a ordenación e planificación do solo portuario a través dos documentos, como decía antes, dos DEU, que son de limitación de espacios de usos portuarios, chamados vulgarmente planos de usos, en cuxa elaboración os técnicos do ente público coordínanse cos do Concello afectados para consensuar un documento estratégico para ambas administracións. Neste proceso de redacción e tramitación do plan de usos, Portos de Galicia explica aos técnicos municipais, como ten feito en numerosas ocasións, tamén na opinión pública, que non existe unha posibilidade de cesión directa dos terreos dende portos a un concello, senón que nos casos en que os concellos solicitan a desafectación dun terreo portuario, a única opción que contempla a lei é a de tramitar a reversión ao Estado dos terreos, un trámite que se prolonga durante anos no tempo. Posteriormente, o Estado deberá decidir se aproba ou non a súa cesión ao concello. Como paso previo a esta reversión, os terreos deben calificarse como zoa de integración porto-cidade. E precisamente isto é o que Portos de Galicia fai constar nos DEU, aqueles terreos que carecen de uso estrictamente portuario na actualidade. É dicir, que consensuadamente co Concello establecese unha clarificación dos terreos que permita a posibilidade de reversión e así se recolle no plan. Compre lembrar que se establece esta calificación como primeiro paso para unha posible reversión futura naqueles terreos que así contempla a lei, xa que non todos os solos son susceptibles de desafectación. Viais, esplanadas portuarias non poderán ser desafectadas según a actual legislación portuaria vixente. Nestes 40 anos, dende a comunidade galega posúe competencias sobre os terreos portuarios transferidos polo Estado, existen moi poucos exemplos de reversións materializadas. Portos de Galicia só ten constancia da praia de Fisterra e a praia do Vicedo. É dicir, segundo o procedemento reglado por a lei para a transferencia da titularidade, non existe posibilidade legal de que Portos poida acceder á titularidade de algún terreo a un concello. Por tanto, tal e como está nestes momentos a legislación, o recurrir a un contencioso non parece ser unha boa idea, e moito menos que fora ter o final desexado, en todo caso. Para que non quepa a menor migalla de dúbida, o Grupo Municipal do Partido Popular, no pleno do 25 de xaneiro, como comentaba anteriormente, votou favorablemente o ditamen para a petición de reversión da inscripción dos terreos situados no Porto do Grove. Estamos a favor da reversión dos terreos do Corgo, pero, como indicaba anteriormente, a única opción que contempla a lei nos casos en que si os concellos soliciten a desafección dos terreos portuarios é tramitar a reversión ao Estado dos terrenos. E chegados a este punto, preguntámoslle ao señor alcalde: ten vostede presentada en tempo e forma a solicitude de desafectación dos terreos en cuestión? Segundo, ten vostede tramitada a reversión ao Estado dos terreos en cuestión en cumprimento de dita moción do 25 de xaneiro e do acordo establecido e votada por unanimidade por todos os grupos? Se é así, solicitámoslle que nos remita copia do dito acordo e os demais grupos que así o soliciten copia dos datos dos expedientes. Fai uns días, o deputado socialista Julio Torrado propoñía na Comisión de Pesca do Parlamento de Galicia unha proposición non de lei para que a Xunta, a través de Portos, abra un período de negociación co Concello do Grove para traballar na desafectación dos terreos portuarios non empregados hoxe para actividade relacionada directamente co Porto e que poidan pasar a titularidade municipal. Pois ben, como de todos é xa conocido, hai creado un grupo de traballo entre a FEGAM e a Dirección Xeral de Administración Local para traballar nos temas comuns entre Portos e os concellos, expresamente no asunto das desafeccións. Por certo, o presidente da FEGAM é o señor Alfredo García, alcalde do Barco de Valdeorras, e compañeiro de partido do señor Torrado, do Partido Socialista Galego. Na comparecencia en dita comisión de pesca do señor Torrado, ven a recoñecer públicamente que a desafectación corresponde últimamente a costas do Estado. E nada máis por hoxe. Ben, señor Lamela. Sí, vamos a ver. Non cabe dúbida do apoio de Esquerda Unida
a loita porque os terreos hoxe en día portuarios, pero non de uso portuario do Corgo, pois acaben en máis municipais polo ben tanto deste Concello como os veciños xerais do Grove. Pero plantéxanos algunha dúbida bastante razonable a moción que plantexa o Partido Galeguista por varias cuestións. O primeiro que nos vemos que ese contencioso que se plantexa iniciar na moción está abocado ao fracaso, porque solicítase unha desafección polo que nos poida explicar agora o señor secretario a pregunta que lle vou a facer. Esa desafección non pode ter lugar, porque eses terrenos non é que estén afectados, que son de titularidade portuaria, non teñen unha afectación de... O sea, son unha titularidade do ente autonómico Portos de Galicia e nunca foron terrenos municipais. Entón, nos vemos que eso pode estar abocado ao fracaso. Poñer en marcha un proceso de contencioso administrativo que acarree os gastos o Concello para perder, pois non nos vemos como un esforzo útil, sino como un esforzo que nos vai a quedar aí para nada, cando podíamos estar facendo un esforzo para conseguir o que todos queremos de outra forma. E despois preguntarlle ao señor secretario que nos explique, porque é certo que se aprobou, como dixo o vocero do Partido Popular, unha moción aquí por unanimidade na que solicitábamos ao Ministerio do Medio Ambiente a reversión da titularidade dos terreos da zona portuaria do Corgo. Nos interesámonos a uns meses por esta situación e sabemos que eso está en vía morta. Polo tanto, esa vía non cabe tampouco. Entón, quería preguntar ao señor secretario que nos explique exactamente en que quedou esa situación para poñernos un coñecemento xa agora a todos os grupos desta corporación, antes de votar a moción do Partido Galeguista, porque creo que está en relación. A ver, de feito, para exercer algún tipo de acción judicial ou administrativa por parte do pleno da corporación é preciso un dictamen do secretario. Como non sei se cronolóxicamente, vou ir cronolóxicamente, fai anos, non me acordo exactamente cando, aprobouse aquí unha moción para solicitar a desafectación dos terreos, porque se había perdido o uso portuario dos mesmos. Entón, tramitouse conforme a Lei 33/2003, a Lei de Patrimonio das Estacións Públicas, porque esos son terrenos de dominio público marítimo terrestre que se adscriben a portos. É unha figura que únicamente pode darse do Estado ás comunidades autónomas aos efectos de portos, esa adscripción, no que a titularidade da propiedade dos terrenos mantense no dominio público de costas, marítimo terrestre, pero o exercicio das competencias para ser portuario. Entón, nos pensábamos que era así a situación, e como ben dicía a Lei 33/2003, cando se desaparecía a finalidade portuaria deses terreos, podía ser de oficio por parte dos diferentes portos autonómicos ou ben a instancia de parte das administracións locales afectadas, iniciar a tramitación do expediente de desadscripción. Tomouse ese acordo e constame que solicitouse e douse traslado dese acordo, como buscarei o expediente de traslado a todos os membros da corporación. Non sei se chegou a haber contestación ou non. O tema é que logo hubo unha reunión con Cristina aquí en Pontevedra, que foi un coalcalde, en algún momento tamén foi un solo con Cristina Curvera, de Paz Curvera. Cal é a nosa sorpresa, porque ela tampouco trasladou uno antes desa reunión, cal é a nosa sorpresa cando estamos falando do asunto e nos di que hai algo novo aquí, e que non son terreos adscritos, e que son terreos, non sei a través de que forma, ou cedidos gratuitamente ou compra-venta, non sei, pero que os titulares deses terreos no registro da propiedade e todos os efectos portos do Estado. Co cal,
Portos de Galicia. Co cal, un procedimento en vía contenciosa administrativa con esa pretensión, con ese petitum, pois estaría abocado ao fracaso porque o obxecto sería de contido imposible porque non se podría impugnar. Outra cousa é facer presión política ou tamén xurídico para exercitar algún tipo de acción judicial que dá lugar a que, igual que nós temos patrimonio propio, pois Portos ten patrimonio propio que encontrase dentro do término municipal do Grove e pode, non sei como terá no seu inventario, se con carácter de manial ou patrimonial, se patrimonial podería facer unha cesión gratuita, pero bueno, eso xa é outra cousa a maiores. Pero bueno, é certo, porque confirmónolo así Cristina ante a nosa sorpresa da titularidade, non da adscripción. En base a isto, un pouquinho a proposta do Partido Galeguista, que nos vimos con boivos ollos cando lemos e tal, pero cando analizamos un pouquinho, volvémonos conta desta situación. Como digo, esforzos inútiles nun tema que nos interesa a todos conseguir, pois creo que non merece a pena facelos. Hai que facer esforzos que sí que nos leven a conseguir o objetivo que estamos buscando todos, que é desafección, que é a cesión a titularidade municipal dos terreos non portuarios da Praza do Corvo. Entón, non sabemos tampouco moi ben que contraproposta facer, porque si tamén pode ser unha medida de presión política para forzar esa negociación que se fala no punto de outros acordos. Pero sí que é un debate interesante meternos nun contencioso. Cando sabemos que lo vamos a perder, pois espero un poquinho tamén as palabras, sobre todo do ponente da moción. Sí, despois de oír o ponente e o representante de Porto de Galicia neste concello hoxe, que o señor voceiro do Partido Popular e agora xa tamén escoitando o señor secretario, pois eso, nos vimos que efectivamente a moción lonxe de ser unha declaración política, que o é unha declaración de intencións, que o é, pois buscaba un camiño xurídico legal que seguramente se iba a topar con, bueno, en primeiro lugar, coa lei de portos, que nós queremos que se modifique para que pois os concellos non saian tan mal parados ante esta administración. Entón, nos mantemos que como declaración política, pero sin uns efectos inmediatos, que senón que incluso creo que non ven ningún, fala de brevedade e tal, pero non pon unha data para iniciar esas accións judiciais. Entón, nos seguimos prestando apoio, en canto tirón de orellas neste caso a Xunta de Galicia, Xunta de Galicia que, como dixen antes, está disposta a ceder infraestructuras que lle custan gastos, ou Xunta de Galicia que quere facer caixa no Grove con un xardín que se creía municipal porque, curiosamente, ali se puxo unha sede dunha cámara agraria que realmente nunca estivo ali, aí non tronque entre a rúa escura e a baixada da rúa da praza, e Xunta de Galicia quere facer caixa. A Xunta se nos di que non pode ceder, que non pode tal, pero cando lle interesa o seu peto, fai o que lle peta. Entón, abondar en que seguramente, efectivamente, o camiño legal desto ten pouco recorrido e, con respecto a Costas, se ben é certo que sí que mellor transmiteu eses terreos a Portos de Galicia, pero que ten que facer Costas é retranquear esas líneas e deixar claro que non hai usos portuarios. Tamén pode colaborar facendo os seus informes, como fixo en outros sitios, porque si Costas, quero recordar, ao pouco de entrar eu de concelleiro, pois nos aledábamos aquí de que si Costas nun edificio municipal como é a Gardería, que saiu a colación incluso na moción anterior, estaba construída nun racheo, propiedade de Costas, e hoxe en día é propiedade municipal, por lo tanto, as accións políticas a veces pois chegan ao porto. Así que apoiar a moción, pero supeditado a que teña efectividade legal
ou se quede só unha declaración de intencións e un futurible. Nada máis. Ben, desde o Grupo Municipal Socialista dicir, bueno, o trasladado polo secretario, nos vamos a apoiar a moción, é unha moción política, pero que ten claramente un trasfondo que creo, ou polo menos nós interpretámoslo así, algo temos que facer a maiores do que se está facendo para intentar que isto se resolva de unha vez por todas. Acudir a vía xudicial, pois igual non é posible, pero establecer ou facer un ditamen xurídico das diferentes alternativas, eso sempre se pode facer. Por lo tanto, nós, se así redactada ou poñente avaría e en vez de acudir a vía xudicial se fala de facer un examen ou un dictamen xurídico, así o vamos a apoiar, porque sabemos ou compartimos totalmente o trasfondo desta moción, que é o que nos vimos defendendo. E ademais, curiosidades da vida, paradoxos que a veces ten esta vida, a explicación que acaba de dar o señor secretario confirma o que eu lle acababa de dicir anteriormente. Eu lamento moito que cando se sentan, e vou a falar moi claramente, cando se sentan coa conselleira do Mar e co presidente do Portos de Galicia e sacan a foto, que non lles informen da situación de como está isto, porque iso é triste, iso é triste. Por iso lle decía antes que estaba dicindo unha tontería cando decía que estos terrenos eran de costas, porque ademais vostedes xa sei que me acusan de atrevido, desbocado, déspota, maleducado e casi de que fago brindis ao sol, e como decía o presidente de Portos, pura demagoxia. Isto é cacabelos, pura demagoxia, que xa sabemos todos ao que anda. Sempre me critica a min para ocultar as cousas malas que non fai no pueblo. Bueno, pois resulta que este alcalde xa tuvo varias reunións co presidente de Portos de Galicia, xa tuvo varias reunións coa conselleira do Mar, xa tuvo varias reunións coa xefa de Costas aquí en Pontevedra, xa lle trasladou, como lle acaba de confirmar o secretario, por vía administrativa os acordos plenarios, como non pode ser de outro xeito, e polo tanto Portos de Galicia sabe da abondo cales son as peticións que desde este pleno estamos lle trasladando e cales son os intereses que nós temos. E máis, se tuveran a ben a conselleira e o señor presidente de Portos de Galicia de ser francos cos propios membros do Partido Popular do Grove, lles informaría que nunha reunión mantida por eles dous, máis eu mismo, na despacho onde vostedes mesmos sacaron a foto, e creo que sentados da mesma forma, o que pasa que daquela só estaba eu e non tres máis, pero a conselleira e o presidente estaban ubicados na mesma situación, pois en esa reunión de novembro a conselleira me traslada de palabra que ten recibida a documentación do Concello do Grove, pero claro, fixeron unha consulta ao interventor da Xunta e lles di que claro, eso é patrimonio da Xunta e non se poden desfacerse dele, non? Que eso foi a raíz de cando tivemos a reunión de Costas, porque o que nós queríamos facer era o proceso de desafección. E que significa o proceso de desafección? Solicitarlle a Costas que lle solicite a Portos a desafección para que volva os terrenos a Costas, e Costas non lo concedería a nós por X anos. Eso era a primeira intención. Cando chegamos a aquela famosa reunión, a xefa territorial de Costas nos informou que tiñamos que solicitarlo a Portos, así o fixemos, e foi cando nos trasladan que isto non é así, porque nas transferencias ás comunidades autónomas e no Estatuto de Autonomía os portos non foron unha concesión de Costas, senón que foron trasladados a súa titularidade. Ora ben, argumentos sobran, o que acaba de dicir o señor Outeiro. Escola infantil, gardería, en terrenos de Costas, iniciamos, é certo que fai unha década o proceso de desafección e estamos rematando. Eses terrenos van a pasar de ser de Costas ao Concello do Grove. E o que acaba de dicir moi ben explicado o señor Outeiro, estradas autonómicas que sempre que nos reunimos coa Xunta de Galicia nos piden que pasen a ser titularidade municipal. Que pasa? Que nós non as recepcionamos porque antes lle pedimos que fagan as actuacións necesarias para poñer os viales en condicións de recepción. Pero pola Xunta de Galicia cedían, pero vamos, de xeito acelerado, esas estradas. Isto que quere dicir? Que ao final hai cousas que a Xunta está disposta a ceder e outras que non. E en Portos de Galicia non queren ceder toda esta zona porque para eles é unha fonte de ingresos importante, ni máis ni menos. Moito ingreso, pouco gasto.
as contas son clarísimas, superávit. Se a lo menos revertiran no Grove todo o que cobran, pois bueno, ainda podíamos sentarnos a falar, pero é que esa é a realidade final da que falamos. Por lo tanto, nós vamos a apoiar a moción do Partido Galeguista e vamos a seguir peleando para sacar isto adiante. E despois fai alusión a defensa que fixo o parlamentario socialista Xulio Terrado na Comisión de Mar, concretamente falando de portos. Era para levar ao debate parlamentario a situación do Grove, que é a situación que pasa a todos os concellos costeiros mariñeiros de Galicia, pero no caso singular do Grove, por suposto. E foi o Partido Popular, coa súa maioría absoluta, que votou abaixo levar esa discusión e debate ao Parlamento, porque os restos dos partidos estaban a favor. Os restos dos partidos a favor. Entenden que hai unha realidade que é necesario empezar a mudar, e que así declara, e que ocurre en todos os concellos. Así pois, claramente aquí a oposición de que isto de máis pasos é do Partido Popular e da Xunta de Galicia. Non hai máis explicacións. Por eso, nós vamos a seguir defendendo e apoiando todas estas mocións que permitan que o fin último que todos acordamos aquí no Pleno sexa que toda a zona que xa perdeu o uso portuario revirta no Concello do Grove e pasa a ser concesión, propiedade. A fórmula xurídica xa nos preocupa menos, pero que desde logo o Concello teña 100% de competencias para tomar decisións sobre esa zona. Por certo, o mismo que vamos a solicitar, esperamos que, se somos quen de sacar adiante un pexón, solicitarlle a Costas de Galicia coa desafectación da zona de servidumbre de costas que todo o paseo de Beiramar a Astardia, cuestión que desde a propia Costas trasladan que sería moi interesante, e Costas como organismo sí que está pola labor de ir desafectando xa esas zonas que claramente están imbricadas no chan urbano e que Costas entende que xa non son da súa competencia ou do seu interés. Curiosamente, con Costas se pode facer, pero con Portos de Galicia non. Así pois, todo o noso apoio, tal cual está redactada, ou se algún cambio hai, tamén o imos apoiar. Señor Lamas, ten a palabra. Despois de oír aos demais grupos e máis ao señor secretario, vamos variar un pouco a redacción do primer punto. Entonces, pasaría a decir, poñer en marco un bufete con experiencia nestes asuntos, toda a documentación disponible sobre a recuperación dos terrenos do Corgo para que nos presente un informe xurídico e nos marquen os pasos a seguir. A mí, sí, perfecto. Hai que aprobar esta emenda ou non? Sí, la aprobamos separadamente e logo votamos todo. Ben. Escoitamos a emenda que acaba de trasladar o Partido Galeguista, por lo tanto, primeiro hai que aprobarla por se incorporamos a moción, e se incorpora, se vota a moción, sí? Votos a favor da emenda presentada por Partido Galeguista Demócrata, apróbase por unanimidade, e, por lo tanto, procedemos á votación da moción. Votos a favor, abstencións, apróbase por maioría. Ben, non habendo mocións de urxencia, pasamos a robos e preguntas. Como non funciona eso, pídelle por favor que levanten a man. Señor González, empeza vostede por ser o primeiro. Boas noites xa. Unha serie de robos e preguntas. Os primeiros relativos a tráfico e seguridade cidadá. Vendo a situación de caos para aparcar que sucede no Grove, ante a falta de limitación de estacionamentos, solicitábamos que se limitaran as plazas de aparcamento. Caso así máis agravante, por exemplo, na rúa da Igrexa, que aparcan os coches perdense espacios, entón sería interesante que se limitaran, se é posible incluso todas as plazas do Grove, pero se procedera xa a esa situación. Veciños de Entre Hortas alertanos do perigo que lle supón o tránsito por esas rúas, entón pediríamos unhas medidas de seguridade, de limitación dun carril para viandantes ou algún tipo de medida. Falando de Entre Hortas, preguntamos en que situación está o paso de peóns que nos afirmaron en 2 plenos xa, que sigue sin pintarse entre a farmacia Tala de Taxis. Tamén os pivotes volardos da saída da Fonte Grande, que xa vai 3 veces que o pedimos, tamén se nos di que sí, pero pasan os meses e sigue igual. Alertamos
dunha colocación dunha valla publicitaria na saída da Alexandre, da Avenida Portugal a Luisa Mestre, xusto na rúa da Casa do Cura. Situouse ali unha valla publicitaria que dificulta a visibilidade dos que saen da Avenida Portugal. Entón, non sei se hai permiso municipal ou se se pode seguir a retirada para facilitar a visibilidade dos vehículos. Temos solicitado un informe da Policía Local da negativa a instalar un paso peóns entre o ximnasio de Mascato e a entrada de Fonte Grande, que solicitábamos varias veces, e había supostamente un informe municipal, perdón, da Policía Local, non se nos facilitou. Está pedido por registro. Gostaríamos saber, falábase da instalación dunha cámara no cruce da Rosalía coa Avenida Portugal e a Avenida da Igrexa, cerca do Bar Lorus, para contabilizar vehículos polo plan de mobilidade. Non sei se se instalou, se está instalada, en que sitio está, porque non localizamos. Hai veciños e vianas que nos alertan da falta de visibilidade na saída do paso de peóns que na baixada a Beiramar, ante a Policía Local, o primeiro paso de peóns, debido aos colectores que están antes do paso de peóns, entonces que faixe un pouco perigoso para os que queren cruzar por aí. En Teniente Domínguez pintouse un cebreado para delimitar o aparcamento antes dos pasos de peóns, lógicamente para facilitar esa visibilidade dos vehículos, pero alértanos que continuamente están aparcando veciños en eses pasos. Entón, teríamos que pasar a Policía Local a menudo para multar ou para alertar que non se pode aparcar en eses espazos. Os veciños tamén, sobre turistas, sobre a caseta de información turística de avanzada pertencente a Engrobes, agora a Engrobes, que non ten uso, moitos paran ali pensando que está un uso, entonces que se solicitara a retirada aos seus propietarios, por menos que retiraran dali para que non dea esa mala imaxe e non estén parando os vehículos ali buscando información que non existe. Nos colectores o colector de lixo do Monte da Vila, que o pedal de accionamento para abrilo non funciona, o que ocasiona que a xente maior que costa levantar a tapa para depositar o lixo, se procede a súa reparación e se revisen de paso xa todos os do Concello, que creo que algún máis hai deteriorado, para solucionar o problema. O mes pasado felicitábamolo polos pivotes, teño que retirar esa felicitación porque siguen sin funcionar na Castelao. Non sabemos por que siguen sin funcionar, cando xa está todo instalado, por visto xa estamos por mandos. Pedimos tamén por registro o custo de instalación deses pivotes, a que partida orzamentaria se correspondía, non temos resposta. Aproveitamos para preguntar que actuación se fixo ali xunta a banca, que se anduvo no firme, de feito eliminaronse unhas baldosas e ora hai cemento, unha obra nova con eso, se vai quedar así, se vai instalar algo, que sucede? Unha pregunta, cando se vai abrir definitivamente a rúa Alexandre Bóveda? Porque hai un vídeo cos veciños aquí que se anunciaba o día 8, nos pide retrasar máis porque o verán, non podemos ter as calles pechadas no verán, entón queríamos saber cando realmente se vai a abrir, que velocidade, porque creo que en pleno se aprobaron a 30, falouse a 20, falouse a 10, falouse un mundo de velocidades, queremos saber cal é a velocidade real, saber se se adxudicou a subvención de idade finalmente, se ven aprobada ou non, se fala de que as obras van polas subvencións, pero non sabemos se foi adxudicada ou non. Cal é o proxecto real da obra, porque o que presentou aquí nesta sala, por lo que visualicei ali, non se corresponde. Hai varios movimentos nesa rúa. Queríamos que nos pasaran copia, por favor, do proxecto definitivo xa, de que poden pasar no inicial, xa entramos no definitivo.
Gostaria de saber como vai quedar o espazo do monumento de Alexandre Bóveda. Antes había unha especie de xardín, agora vese todo cemento, o único que hai. Ha estado ali no medio. Entón, queríamos saber se hai algún proxecto para aí, que nos explicase. Instamos a que se proceda a limpeza de beirais polo crecemento das selvas. Especialmente nos pasaron unhas imaxes da Rúa das Bouzas, que está dá bastante mala imaxe. En esa mesma rúa alertáronos do depósito de colchón cerca dos colectores. Non sei se... Digo, falta de civismo, digo, se está investigando esa situación e se procede a multar, creo que xa é o momento de que se multe aos que fagan ese tipo de instalación de enseres na rúa sin deber. Semana pasada, creo que foi, un verquido nas praias, sobre todo na zona de Rons. Temos entendido que foi dunha fábrica, non sei se se tomaron medidas para que non volva a suceder, se vai a aplicar sancións, queremos saberlo. Se ese verquido era insalubre, creo que hai veciños que nos alertáronos de que se topaban na praia de baño e non sabían se era judicial ou non. Entón queremos respostas sobre eso. Temos constancia de que hai caravanas que están acampando, se chama acampar, ou sea, as estallas sacan aos toldos en praias do Grove. Non sei se pode facer un paso da pouca policía que temos para alertar que non se pode facer eso, que non se pode acampar nas rúas, pode se estacionar, pero non acampar, que está na ordenanza. Entón, para revisar, alertar e sancionar se é posible. En canto a as terrazas, queríamos saber que se está facendo en canto a aplicación da ordenanza. Sabemos que hai locais que polo día ten un número de mesas e pola noite aumentan. Entón, se está contabilizando ese tipo de situación para pasarlle ao cobro real. E además, incluso que non respetan o tránsito o espacio que deben deixar de tránsito de viandantes. Podríamos saber en que situación está a vixiancia desa ordenanza. E máis que na pratería, anunciouse a bomba de platillo 50.000 veces que se iba a delimitar un espacio central para delimitar as terrazas e máis un paso de vehículos, en caso de emerxencia e tal. En todo caso, vai a proceder a ese pintado, se dixose os veciños, dixósenos aquí, creo que no pleno, en alguna reunión. Pasa o tempo e non está delimitado ese espacio. Nada máis, moitas gracias. Ben, máis? A primeira pregunta chama pisou a mi compañeiro, que era preguntar o estado da subvención do IDAE, que tivemos varias veces con o 2003, que veo a pleno que se iba para a Obra de Mar, logo se trasladou para Alexandre Bóveda, houve que facer varias modificacións, bueno, saber se ao final lle concederon ou non, que se non é necesario tampouco nos conta nada. Despois hai unha queixa duns veciños de San Vicente, concretamente do entorno dos Ameirós, que hai un buraco ali desde principios de ano, en frente ao río, un buraco no suelo na carretera que está con as vallas do Concello e que leva ali xa uns meses. É saber, bueno, eles queixanse de que se lle bote man. Si é algo que sea competencia do Concello ou se é de outra administración, bueno, ao final o Concello, se non é de ter o que arreglar ou se non xestionar para que o arreglen. Tamén hai unha cámara de tráfico, antes falábase, tamén o compañero falaba cámara de tráfico na zona de Rosalía, e agora hai unha, creo, ou preguntamos se é unha que está colocado no que era o Pafáncora, aí no cruce entre Luisa Mestre e Avenida Portugal, un artefacto amarillo ali colocado que sospechamos que é unha cámara de control de tráfico, que diríamos que non confirmar. Hai queixas dos usuarios das praias sobre o descontrol en algunhas das motos de auga e das zodiacs que non respetan, non é unha norma xeralizada, non? Pero hai esas queixas que non respetan a señalización dos accesos nin a velocidade e non circulan polos carreiros habilitados, que obrigatorios, e poñen en risco pois, a xente que non nada, que si nada dentro da zona balizada, pero que lle gusta
un pouco, baixo o meu criterio, eu non aconsellaría, que lle gusta nadar en profundidade, onde hai profundidade, non? Entonces que se sinten en peligro, ainda que están dentro da zona balizada, pois están en peligro con estas motos de auga. E tamén, creo que tamén xa tuxéramos, para finalizar, un rogo que xa tuxéramos aquí. Hai un camiño ali na Tafona, detrás da Telefónica, que, non sei, de 50, 60 metros, que comunica a parte da Tafona, non detrás da Telefónica, sino onde era a peluquería Nati, creo que era, sí. Ese edificio, pois hai un camiño que precisamente o día do Carmen pasei por ali, creo que podía ser mellorable, facer unha cousiña, non creo que coste moito, a ver se lle pode botar man, porque non está en condicións así moi aceptables, nada máis. Gracias. Máis intervencións? Sí, señor Torres. Señor Torres, despois ti. Torres. Boas noites. Cheganos información de que o valado de Adroello se topa con buratos, entonces queríamos que o Concello se puxera en contacto con a administración competente para que os reparase, que non se danase máis o inventario arqueolóxico que ali temos. Despois, tamén temos coñecemento de que as papeleiras na Illa da Toxa se enchen, e queríamos saber a quen compete o seu baleirado, se ao Concello ou a inmobiliaria da Toxa ou a quen compete ese baleirado. Por outra parte, tamén as pistas de pádel, queríamos saber canto se leva recadado desde a súa posta en funcionamento, posto que parece que son sacos en fondo. De primeiro son que fan falta novos vestidarios, agora que fan falta unhas fiestras de ventilación, fanlle falta 3 persoas para cando o resto de instalacións hai 3 persoas para o seu mantenimento. Bueno, queríamos saber canto se leva recaudado dende a súa posta en funcionamento. E pola nosa parte nada máis. Gracias. Este é unha pregunta, curiosidade máis que nada, referente ao Parque Central de Avanzada, o quiosco que todos os anos se viña establecendo ali, este ano tiña entendido que tamén se iba a poñer, porque non se puxo se sabe algo dar. Con curiosidade, simplemente. Ben, contestamos, compañeiros, e pedindo a palabra coa man porque non temos altavoz. Voulle a respostar aos compañeros da Esquerda Unida, que foron os que primeiro tomaron a palabra. Entre outras, vamos a intentar, igual que aquí na Rúa da Praza, habilitar unha zona para peóns, ainda que na zona da curva é un pouco complicada, por medio de pivotes. Pintado de peóns na parada de taxi, a verdade que sí que se dixo, empezaron cos de Pablo o da banca, pintaron un par deles, pero despois tuveronse que desviar porque por tema de seguridade a policía trasladounos a outros lados, pero non nos esquecemos e están dentro do planning. Os pivotes da saída da Fonte Grande tamén yo comentei o encargado, pero volverei a recordar de mañá porque non sei por que motivo non se puxeron. A valla publicitaria que dificulta a visibilidade xunta a Casa de Cura, a verdade é que non me percatei e terei que botar un vistazo. En canto á instalación da cámara, como falamos e recordou a persona da Universidade de Vigo que está encargada do novo Pexón, quedou de que iba a facer un estudio para antes despois do verán, máis ben, porque necesitábamos, aparte de contactar coas asociacións empresariais, deportivas, etc., facer un estudio para que eles nos poidan dar unha explicación do aumento do tráfico no verán e todo eso. Xa estuvo instalada na Avenida de Portugal, agora está en Alexandre Bóveda, estuvo na Ponte da Toxa e están instalando en varios puntos onde eles consideran que hai bastante densidade de tráfico e é un contacoches, non?
de cara á planificación do novo PEUS, antes de que teñamos a reunión, da que falamos, e de que todos podamos participar e decidir. Xunta a policía, ese paso de peatóns non ten visibilidade, onde cruzan os críos? Sí, no primeiro na segunda baixada, como se baixa? Sí que hai para autobús. Están os colectores. Onde está parado o autobús? Sí, está parado o autobús, sí. Do outro lado está parado o autobús, ese é o problema. En Benito Domínguez, os pasos de peóns se pintaron coa seguridade para que non se perdera a visibilidade, pero bueno, o civismo neste pueblo parece que cada vez, en vez de ir hacia adiante, vamos hacia atrás, non? Con respecto aos contenedores, xa hai unha persona que rematou agora coas lecturas dos contadores de agua e que é bastante mecánico e entonces está xa comprando, está de feito reparando moitos contenedores, non? O mal uso é o que fai que a xente, en lugar de darlle o pedal, levanta as tapas e forza os contenedores, por eso rompen. Con respecto aos pivotes de Castelao, como puderon ver onte na presa, houve un acordo cos propietarios, cos usuarios, para o mellor o señor alcalde que estuvo máis encima do tema, lles explica que hai unha nova aplicación para que non sea tan costoso o tema dos mandos e todo eso. O mueble de as baldosas rotas en a banca, pois fun eu para evitar conos, vallas e todo isto en momentos nos que a calle está tendo bastante tránsito uso, porque hoxe acaban de confirmarnos unha subvención a través da Cámara de Comercio, igual que a que nos concederon para a reforma de Castelao, de un mueble MUPI de un coste de 12.000 euros, donde vamos a poder instalar unha pantalla, rede wifi en 30 metros, cargador de teléfonos móviles, e por eso se retrasou un pouco o tema do outro mueble que estaba encargado e agora vais a colocar aí. E bueno, desde Madrid xa a semana pasada nos adelantaron que se iba a conceder esa subvención, pero ahora mesmo xa hoxe chegou por o registro. Esperemos que en breve podamos instalar o mueble. En ese mueble tamén vai a permitir controlar un pouco o tema das luces, de se se queren facer actividades culturais ou concerto, calquera tipo de cousas desas. A Rúa Alexandre Bóveda, o alcalde e o jefe da policía local, está estudiando así como goberno e vamos a ver as recomendacións dos expertos que están elaborando o PEMUS sobre a velocidade, pero obviamente non vai a ser excesiva. Ahora mismo xa temos a 30 pola ordenanza, non? A subvención do IDAE para Alexandre Bóveda tamén nos dixeron que en breve, antes de que rematase o mes, ao mellor non é tan xusto, pero que nos informarían. Con respecto a limpieza dos beirais, en este caso Bouzas ou outros, o equipo está indo por diferentes barrios e non paran de continuar cos barrios, non? Hai 4 personas, a maioría 4 personas fixas, pero a maioría dos días 6. O tempo é o que é, hai moita humedade, calor e propicia que isto, donde se limpou hai 15 días, prácticamente haya que ir a limpar outra vez. Outros anos demos, como saben, herbicidas
pero, bueno, todos sabemos que eso para o medio ambiente é nefasto e vamos a ter todos un pouco de paciencia pola saúde nosa e sobre todo do mar, porque a donde vai todo eso e na que veixamos un pouco de erva tampouco vai a pasar nada, non? En canto ao tema dos vertidos das praias, estuvose investigando por parte do técnico de medio ambiente a varias horas do día, sábados, domingos e festivos, coa policía local e emerxencias, pero non deron detectado de momento. Sabemos que é unha fábrica, pero non sabemos se é de Garavillas, se é de Tenaixé, se é dunha da Arousa ou de Rianxo. O sea, non se sabe de que empresa é porque non hai pruebas. Pode haber sospechas de varias, pero pruebas aínda non se acadaron. De feito, a lancha de emerxencia saleu en varias ocasións, incluso de madrugada, para ver se daban constatado algún vertido. Non é tóxico, é grasa de peixe, é desagradable porque é grasa, pero non é peligroso nin tóxico. Me parece que casi contestín a todos. Para contestar ya... Juan. O burato do campo do río, ese é do chalé que está da parte de arriba. Eu falei 2 veces con eles e parece a min que vamos ter que taparlo. Porque abriron, pero tapar. Por que abriron? Non, por unha tubería de agua. Pero foren eles. A mano non son, as vallas non son dos xuntos. Únicamente que se cambiaran agora. Estes días non eran as dos xuntamentos, a empresa que anduvo ali e já fixo así. E mirarei, e avisarei outra vez, se non teño máis tempo. O sea que abriron eles o buraco para facer unha reparación. Non foi que rompera coa choio... Porque é de salida ou algo, porque é na salida dos baños. E non sei se a mellor lle pedía, estaba roto o mellor tubo ou arreglado. Si, se fixeron eles, teñen que reparen o... Porque iso a tubería agora non se ve. Está un pouco tapada, non se ve. Entonces, eu preguntei ali, fundeos outra vez que non estaba, e preguntei, non, ese xa vamos a solucionar de contado, pero... Pero leva xa... Sí, claro, teñen que exigir. Eu tamén estuve uns días, porque non estaba na casa, que non viven ali, estuve uns días mirando, non... É un día que estaba, pois eu preguntei, non, iso de contado, iso quitamos de... Pois é que ellos obligaron que... Non creo que quite sin tapar, porque é peligroso, non tan claro, que é peligroso. Sí. A ver, si me permite un inciso, as papeleras da Toxa, evidentemente, son as papeleras da Toxa. Non corresponden. Parece que foi o señor Torres, non? O que nos preguntou polas papeleras da Toxa. As do Parque Central tamén. As do Parque Central tamén. As do? Parque Central. Pois, non, as do Monte Central recollémolas normalmente. Más intervencións? As outras corresponden a... Conteste ou algunha, sí. Vale. Ben, entonces, profundizando no verquido de Rons, o técnico municipal de medio ambiente, a policía e emerxencias fixeron o peche da playa de Rons, detectamos en varias ocasións verquidos puntuales en diferentes puntos de diferentes playas da zona norte do Grove, e como é un vertido terra-mar, trasladámoslle alerta ao 112, e estes así mesmo trasladaron alerta á Policía Autonómica, que é a competente. Por lo tanto, a Policía Autonómica, Aguas de Galicia e Consellería de Medio Ambiente están cos análisis dos verquidos e están abrindo o expediente de investigación para determinar de onde proceden eses verquidos que están chegando á costa das nosas playas e, por lo tanto, nos están xenerando un perxuízo. Tomamos nota das caravanas, pasarello á Policía Local que así o traslade. En canto ás terrazas, decir que hoxe na Xunta de Goberno que tuvemos pola tarde aprobamos a instalación
despois das peticións dos hosteleiros de un bo listado de terrazas, e polo tanto ese listado se vai pasar xa a Policía Local para tomar medidas tanto dos metros que solicitan como a autorización que teñen para facer ese control, porque foi aprobada hoxe en Xunta de Galicia. Xa non teño cruzada, teño moi presente debido a que, como non fan nada hasta este último trimestre e os primeiros 3 meses do ano que ven que van a facer todo, pero hasta ahora non, entonces sí, teño que reconocela. E despois Alexandre Bóveda, 30 km por hora, que está recollido na ordenanza municipal de tráfico. Tomamos nota tamén do tema das motos para o coordinador de playas e de seguridade e emerxencias. E despois a pregunta que nos trasladaba o señor Prol, o quiosco da central da Playa da Lanzada, que son 3, foron adxudicados, o adxudicatario renunciou, o adxudicatario segundo renunciou, e agora estamos en un proceso encadenado de renuncias que desde logo eu espero que tomemos nota para que nas concesións do ano pasado, do ano que ven, como estou hoxe, estou cansado, reconozco que sí, para as concesións do ano que ven na Lanzada, pois vamos a ter que tomar unha serie de determinacións nas bases que non sexa tan fácil nin facer unha oferta así porque sí e renunciar a ela sin costes, e desde logo establecer uns prazos para as renuncias, así se fai, e senón ser indemnizado, que o Concello teña que ser indemnizado por un porcentaxe importante, porque o que está pasando ao fin e ao cabo, bueno, pois este ano non nos gusta a ninguén. De todos os xeitos, eu, política e personalmente entendo que se hai unha empresa que é adxudicataria dese servicio non quere poñer, a máis prexudicada é a empresa, porque está deixando de recaudar un bos cartos. Sinceramente está ocurrindo algo aí na Praia da Lanzada que un día explicaremos, pero que é bastante curioso, porque alguén que foi adxudicatario de servicios na praia critica o que fixeron esa mesma empresa durante 12-15 anos, agora critica porque este ano levou noutra empresa, e o que está pasando pois co quiosco central da Lanzada, pois bueno, é eso, que hai varias empresas que foron adxudicatarias que están renunciando a elas, e como ahora mesmo a lei o permite, pois hasta que chegue un que diga polos cartos que ofrecín esa adxudicación me quedo con ela, e se non, pois igual este verán incluso nin hai ali quiosco da Lanzada, que sinceramente, mentras sigan consumindo no Grove e vayan os restaurantes do Grove, que temos moi bo sede abondo, pois tampouco é un gran problema. E a partir de aí creo que ben, o do pádel está aquí a interventora accidental, que públicamente lles vou a pedir que lles traslade a recaudación que o pádel leva feito hasta a día de hoxe, e polo tanto espero que nesta mesma semana teñamos tedes a disposición toda esa información. Non sei se nos queda a subvención de idade, como lle acaba de contestar a compañeira, estamos pendientes, non temos ninguna noticia nin resolución, esperamos acadala, pero a día de hoxe non temos ninguna resolución. Vale. E o valado de Adroé Vello pasaremos ya a Diputación de Pontevedra pertinente escrito para ese... Conseguir a subvención, cando era para aquí falábamos de que eso era do plan Concellos, que incluso Esquerda Unida decía de invertirlos aquí na zona. Ahora esa obra faise con crédito do Concello de 1,5 millóns, entonces si se dá esa subvención xa decidirá o goberno son 100.000 euros que o goberno terá para ver onde invertimos. Ao mellor na esplanada do Corvo que Portos non quere, ao mellor na esplanada de Corvos que Portos non nos quere facer, pero espero que despois da vosa reunión si podríamos dedicar tamén ben, gracias, se máis temas levantamos a sesión de San Vicente e a limpieza que corresponde a Xunta e a entrada de Arria tamén podríamos dedicar aí, señor Ley. Porque hai que meterlo este que é falta de cuenta que é doble de xunta. Dígame. É a xestión que ten a Xunta para... Miramos, hai un tema. Que tema? Estás matando. Unha avanzada. No, pero que sepan ustedes que vamos a continuar sin facer nada hasta o puente da Rosa. Lola, llevo de las Eso non é normal. Non é normal. un tractor Igual, pero que darle igual é de calificar o cartón
Papel escándalo. Había que acordarnos. Tampoco es lo que tiene Fernando, como yo a veces veo muy de azul su ministerio. vamos invirtiendo los ferrocarriles, esa compensa las farolas. Vale, sí, de acuerdo, pues dimos. ¿Cuántos que le vamos invertido? No mantenimiento, música externa, financiera, ahí está, ¿no? De Miami, la zona de los carriles.